Señoras e señores, un saúdo e moi bons días. Hoxe pode ser un gran día. Espertou Santiago coa esperanza dunha victoria que relance o soño do playoff para Bluesense Monbus, que faga que o modesto Obradoiro exemplifique a rebelión do humilde, do que menos ten, pero máis quere. Oitavo clasificado Bluesense Monbus con 14 triunfos recibe o terceiro na táboa. O campeón, o Barça, que suma 18 victorias. Isto é a Liga Endesa. Bueno, pois hai xa quintetos decididos por parte de Bluesense Monbus. Irá Moncho Fernández con Andrés Rodríguez na dirección, con Pumperla e Diguar nas salas, Kendall e Oriol Tungén por dentro. No Catincio, Barcelona, Rigal, Marceliño será o base, con Ingels e Oleson desde os costados, Lorbeck e Tomic na pintura. Xa saben, como dicía Bluesense Monbus, 14 victorias, 18 para o Barça. Os galegos coñeceron onte a máis o tropezo de dous rivais directos, o Unicaja e o Juventud. Veremos os partidos no descanso. Queren os galegos aproveitalos, gañando por primeira vez no SAR o campeón a este Barcelona Rigal. Se o fixeron na primeira volta, 54-62. Un encontro no que igual que hoxe faltou Navarro. Últimas explicacións de Xavi Pascual, mentres no SAR soa o miudiño. Xornada que agardemos sexa histórica. Como lles comentaba, o Bluesense Monbus nunca venceu no SAR o Barcelona. Este Barça que vende gañar 24 dos últimos 25 partidos, que é o actual campeón de Copa. É un Barça moi diferente da primeira volta. É un Barça tamén, desde logo, minguado polas baixas de Navarro, de Jasique Vicius, de Michael e de Rabaseda. En condicións normais diríamos que este Barça parece agora mesmo un ciclón, pero Tito Díaz, comentarista da Televisión de Galicia, nos arda a sensación de que un ciclón con estas baixas asequible, Sí, bons días. Penso que sí, é un partido, bueno, o Barça é o Barça. É un dos mellores equipos de Europa, ainda das baixas de Pete Michael, que xa é para toda a tempada, como sobre todo de Juan Carlos Navarro, o notará, pero hai xogadores importantes aí. Primeiro balón ao aire, tocou ese balón Tomic para o Barcelona Rigal. Conduce xa Marceliño Huertas. Aí está Marceliño, ten diante de la Pumperla. Obradoiro, en zona Bluesense Monbus. Balón para Brad Oleson, volve a Santiago Oleson, onde comezou a súa carreira profesional. Balón para Lorbeck, ese 2-1, Lorbeck facéndose oco cos cóbados, hai pasos de Lorbeck. Balón para Bluesense Monbus. Sí, unha zoa que utiliza moitas veces, match-up, que siguen os cortes e cambian os bloqueos directos. Agora quedaba emparellado no poste baixo Andrés, pero veo a axuda do outro lado. Bueno, plantexar problemas tácticos de momento. Manexando Andrés Rodríguez. De momento a primeira defensa foi en zona de Bluesense Monbus. Aí está Kendall para Oriol. Oriol que mete para Pumperla, tratando de postear aí a Ingels. Con problemas no manexo Pavel Pumperla. Renovado esta semana. Aí está Pumperla forzando, acaba taponando Ingels. Balón para Andrés, hai que tirar. Aí está Diguar, o lanzamento de 3. A pelota que non entra, Oriol que non pode, captura Tomic. Balón para Barça, controlou Tomic, sube xa Marceliño Huertas. Marceliño, íntimo amigo de Livon Kendall. Oxe rivais. Aí está Marceliño. Marceliño ten diante del a Oriol. Nesta defensa das xustes de Bluesense Monbus. Mete dentro para Lorbeck. Lorbeck ven a xuda de Pumperla. Sí, chegou tarde. Anotou Erasen Lorbeck. 2-0 para o Barcelona. Outra vez quedou emparellado Andrés no poste baixo con un pivot. Bueno, o Barcelona desta vez o aproveitou ben. Anotou Lorbeck. Primeira vantaxe para o Barça. Andrés Rodríguez. Agardando polo corte de Diguar. Aí está Diguar agarrado por Oleson. Balón para Diguar. O bloqueo de Oriol. Continúa Diguar. Deixa para Andrés. Andrés vai forzar aí a Lorbeck. Penetra Andrés. Trata de meter para Oriol. Acaba tocando co calcaño propio Oriol ante Marceliño. Balón para Barcelona Rigal. Pechouse ben o Barcelona, que está moi atento en defensa nestes primeiros minutos, ¿no? Está a facer
que o Obradoiro non xogue tranquilo, non xogue cómodo. Por certo, os colexiados son Conde, Perea e Sacristán. Conde, árbitro principal, o colexiado principal do partido de ingrata lembranza para Blues Monbus en Badalona, que deixou fora da Copa do Rei. Hai falta persoal de Ben Diguar, primeira falta do partido. Iba 2 contra 1 para non deixar a Tomis. Tomis é un xogador moi bo no poste baixo, move moi ben os pés, xogando de costas ao aro. Iba un 2 contra 1 e aí o vemos. Aí chegan a axuda, mete a man Diguar. Mete a man e toca o brazo de Tomic. Move Oleson. Aí está o ex de Rosalía, marcado por Oriol. Ollo con Oriol que se despista e castiga. Castiga Brad Oleson. Parcial de 5-0 para o Barcelona, Rigal. Oleson é o Navarro hoxe, ten que facer esa función, ¿no?, de escolta titular. Están no banco Estonia e Eriksson, dous exteriores do Barça B, do equipo de Lep, para cubrir as baixas de Jasikevicius, de Navarro e de Rabaseda. Aí está Pumperla tratando de levantala, boa defensa de Ingels, balón para Marceliño. Tratando de correr o Barça, Marceliño para Ingels, aro pasado, canastra de Joe Ingels. Sí, o Barcelona moi centrado, Obradoiro tratando de xogar con Pumperla no poste baixo, ao non estar Pete Michael pensan que pode ter unha ventaxa aí, pero de momento non está a salir ben. Andrés Rodríguez, berros de Obradoiro na caldeira do Sar. Tratando de buscar o balón Diguar, emparellado con Oleson nestes primeiros minutos. Aí está Andrés buscando ese 2 para 2 con Kendall, balón para Kendall, busca Tawa, sai Tomic, canasta de Kendall. Anotou Livon Kendall, primeiros puntos para Blues Monbus. Moi boa continuación no bloqueo directo. Importante hoxe o traballo de Kendall, como necesita Blues Monbus nestes partidos grandes a súa estrela. Balón de Ingels, Ingels para Lorbeck, trata de facerse oco, saca Lorbeck ese balón, non puido con Oriol, balón corto para Kendall. Kendall para Andrés. Primeros 3 minutos no Sar, de momento 5 arriba, Barcelona Rigal. Ahí está Andrés, diante del está Tomic. Busca ahí o bloqueo de Oriol, acaba sacando para Kendall. Kendall para Diguar. Diguar para Andrés, posición cómoda para o lanzamento, son 3 que non valen. Pisou Andrés Rodríguez, balón de banda para Barcelona Rigal. Esa distancia eu penso que ten que cambiar, porque hai moi pouco espazo entre a línea de 6.75 e a línea de banda. Está dicindo Moncho Fernández o seu base que falta ritmo. Sí. No xogo de Blues Monbus. Sí, tal vez demasiados botes neste último ataque. Brad Oleson. Oleson buscando a Tomic, emparellado con Kendall, mete a man Pumperla, de nuevo con Oleson. A loita entre Kendall e Tomic, saca Lorbeck, balón para Marceliño, meteu a man Andrés e hai falta persoal, primeira do base de Andrés Rodríguez. Home, en ausencia de Pete Michael, sobre todo de Juan Carlos Navarro, tratan de a súa primeira opción de momento intentar xogar con Tomic no poste baixo. A partir de aí, se era algunha ventaxa xugala, a defensa do Bluesens pois en axudar moito aí para que non teña ventaxa Tomic. Aí está Tomic precisamente para Marceliño. 10 segundos de posesión para o Barça. Oleson tratando de dividir, deixa para Marceliño, lanzamento que vale 3, quedase curto no salto Tomic, polo chan Kendall e hai falta persoal de Kendall. Que o emparellamento é normal, vamos, Kendall con Tomic e Oriol con Lorbeck, porque son prácticamente 2-5 os pibos do Barcelona. Protesta Livon Kendall, pide explicacións, un Kendall, bueno, estáse queixando e moito, tanto a afección do Obradoiro como no propio equipo, que lle están zurrando demasiado nas últimas xornadas, que é un xogador que se queixa pouco e se cadra por iso. Se reivindicou a pasada xornada e mesmo chegou a ver unha técnica, a primeira técnica que lle pita na súa carreira. Tomic, o lanzamento de Tomic, esa non entra, botou no Kendall, fallou Tomic. Aí fai menos dano Tomic. Pumperla, sube bola Pumperla, trata de facerse un oco Oriol Junyen, vídeo bloqueo Pumperla, aí está Pumperla con Oleson, deixa para Oriol, move por fora para Kendall, Andrés Rodríguez. 10 segundos de posesión diante del Marceliño. Diguar, o lanzamento de Diguar, a pelota que non entra, se rebote e hai falta de Lorbeck. Soltou o coba do Lorbeck, falta persoal de Rosen Lorbeck. Igual para compensar a anterior, pode ser. Oye, curioso, son os pianistas da Liga Endesa. Sí, os dous. Dous afeccionados á música. Acaba de sacar, de deixarnos ver Livon Kendall, o seu último videoclip, non para, verdade? O lanzamento de Kendall que non entra, barre Oriol que a levanta, tampouco, Pumperla aí no traballo de barrelo todo, pero tampouco. Por 3 veces fallou Blues Monbus. Unha mágoa, ademais de baixo, entrando moi ben o rebote. Ingels, sigue ese 2-7, Ingels para Oleson, circula para Marceliño, balón para Lorbeck fronte a Oriol, e hai falta de Oriol. Bueno, a estrategia de Barcelona está clara, defender moi duro as líneas de pase, apretar moito os xogadores exteriores
do Bluesense Monbus en ataque xogar moito cos seus pivos, xogar moito co poste baixo, tanto con Lorbeck como con Tomic. Están os interiores de Bluesense Monbus tratando de aplicarse con dureza. Sí. Saben que aí vai cargar o xogo o Barça. Sí, sí. E acaba de caer esa primeira falta para Oriol. Ingels, Marcelinho, balón para Tomic. Tomic levanta a bola, vale a canasta de Tomic e hai falta de Oriol Jungen. Sí, chegou un pelín tarde, conseguiu levantar o balón Tomic. A estrategia está clara e lógico, bueno, está en ver se o Bluesense Monbus se pechan ben sobre os homes interiores, por un lado, e por outro lado, traballan ben en ataque para que os seus xogadores exteriores queden liberados. Hai asubíos na caldeira do SAR para o triángulo arbitral, para ese terceto que manexa Antonio Conde. Se lles dicía, hai rencor, claro que sí, hai a lembranza do acontecido en Badalona, desa última xogada, sobre todo con Andrés Rodríguez. Sí. E eso non esquece a afección do SAR. Entra Salah Meisley, baixe o banco con dúas faltas, Oriol Jungen. Entón agora cambiarán seguramente os dos marcaxes, pasará Kendall a defender a Lorbeck e Salah Meisley a defender a Tomic. Parece máis lógico, sí señor. máis equilibrado, ademais por centímetros, ¿no? Bonito duelo ese de Meisley contra Tomic. Son dous xogadores que están aí ao redor dos 2-16. Balón para Kendall. Kendall con Lorbeck, a finta de Kendall, o lanzamento. Vale a canastra de Livon Kendall. Responde o Bluesense Monbus. Sanción anterior de Tomic con ese 2+1 de Kendall. Ademais, da mesma maneira que está intentando facer o Barcelona. Agora tamén o Bluesense Monbus ten dous pivos moi grandes. Tamén Kendall posteando, xugando de 4, fai moito dano tamén. Son 4 pivotes os que están agora mesmo na cancha, dunha calidade realmente estratosférica. O lanzamento de Kendall que non entrou, rebote para Ante Tomic. Aí está Tomic, terceiro xogador máis valorado da liga. Marcelinho Huertas, balón para Ingels. Ingels con Lorbeck, pide Tomic, emparellado con Kendall. Ahí está Lorbeck, balón para Marcelinho. Quedan 9 segundos de posesión. Ahí está Marcelinho ante Meisley, a bomba de Marcelinho, canastra de Marcelinho. Claro, quedou emparellado, Marcelinho leu moi ben esa situación de ataque e atacou a Meisley. 7 arriba para Barcelona Rigal, 4-11. Andrés Rodríguez, balón para Diguar. Pide fora a Meisley, busca dentro a Kendall. Ahí está Kendall, va a tratar de forzar a Lorbeck, con reverso de Kendall. Mete o corpo, ahí está sacando, balón para Pumprala. Pumprala, Meisley, anticipación de Tomic, de nuevo Meisley, ahí está Meisley, o gancho de Meisley, vale. Pasos de Meisley, lástima, sí, porque a sacara moi ben, Sí, pero penso que sí, Eu estaba fixando unos pés, no momento dos pés, e penso que pivotou unha vez de máis. Vamos a verlo. Aí está, aí faise co balón, e aí... Agora levanta, pivotou 2 veces e levantou o pé de atrás. Balón de Oleson, para Tomic, pide por fora Marcelinho, aí ven Ingels. Con él sempre Bendiguar. Continúa Marcelinho. Oleson perseguido por Pumprala. Pide Tomic. Ahí está Tomic fronte a Meisley. Ahí está o duelo. Ayuda de Pumprala. Fantástico Pavel Pumprala. Muy bien Pumprala. Balón para Bluesense Monbus. Andrés Rodríguez. Balón para Kendall. Aclarado para Kendall. Saca para Pumprala. Meisley. 11 segundos. O Barça tratando de que non ataque fácil Bluesense Monbus, e hai falta persoal agora de Oleson. Un bo corte de Pumprala, xa o temos comentado moitas veces. Pumprala é un xogador que xoga moi ben sin balón. Aparece dando un pase, abrindo unha vía de pase. Aí o vemos nun corte. Tal vez un dos xogadores da Liga Endesa que mellor xoga sin balón. Primeiro defendendo, porque é un excelente defensor. Agora está emparellado con Oleson. Sempre emparellado co mellor xogador exterior do equipo contrario. E logo xogando moi ben, entrando ao rebote, cortando. Aparte do traballo que poida facer co balón, fai un traballo moi importante sin balón. Fallou o primeiro lanzamento libre Pavel Pumprala. 81% de efectividade desde a persoal esta temporada. Segundo tiro libre para Pumprala. Xogador que pasa do 40% no lanzamento de 3 puntos tamén. Anotou o segundo Pumprala. A 6 Bluesense Monbus. Presión tras tiro libre. Sí, Zoa pres. Ahí está Marcelinho, balón de Marcelinho, recibe Oleson. Quedou agora con Andrés. Ingels comeza con Marcelinho. Marcelinho con Diguar. Andrés perseguindo a Oleson. Sí, balón para Ingels. Quedaron así emparellados, cambian e volven a cambiar nos bloqueos directos. Ingels con Kendall. Ingels, balón para Lorbeck. Mete a man por aí Meisley. Meisley para Lorbeck, o lanzamento de Oleson. Rebote para Meisley. Meisley antes que Lorbeck. Moi bo traballo de Pumprala, que quedar emparellado con Tomic, pero púxose por diante negando o pase. Moi bo traballo defensivo. Andrés Rodríguez. O bloqueo de Kendall. Ahí está o balón para Kendall. Insiste con Andrés. Ollo aí ese emparellamento. Metía para Meisley. Houbo balón abaixo. Será posesión para Bluesense Monbus. Pero de momento a defensa de Barcelona impecable, 5 puntos en 7 minutos Bluesense Monbus.
Houbo zapatilla, houbo pé, 14 segundos de posesión para Blue Saints Monbus. Dicíanos onte Oleson, Brato Oleson, 8 horas Santiago. El xa saben que comezou a súa carreira en Santiago, estivo 3 anos aquí. Dicíanos que para eles era fundamental que non conseguise nos primeiros minutos canastras fáciles Blue Saints Monbus. Por aquilo da confianza, tanto do equipo como da afección. E a verdade é que o están facendo. Sí, aí está outra vez Pumprala. Ahí está Pumprala. Pumprala acaba sacando para Kendall, a finta, marcha del Orbe. Kendall que penetra, extensión coa esquerda, toca Maisley, balón para Jagüey. Entrou Jagüey por Tomic. Marceliño para Oleson, o lanzamento de Oleson, non, ese rebote longo. Hai 3 de Blue Saints Monbus, ao final para Maisley. Moi intenso tamén Blue Saints Monbus no rebote. Sí, está a traballar ben o partido. De momento vai a poucos puntos, Sí, señor, 5-11, 6 arriba para o Barça. Ollo o traballo defensivo do Barça que está deixando en 5 puntos en 8 minutos a Blue Saints Monbus. Andrés, balón para Kendall. Aí está Kendall con Lorbeck. Kendall. Outra vez. E hai falta persoal de Ingles, será a primeira. Outro bo corte de Pumprala, sempre aparece cando máis se lle necesita, ¿no? Sí, porque estaba estaba en un apreto aí, sí, Kendall, sí. A ver, a tiros libres para... O único que de momento non conseguiu Pumprala é anotar nesas veces que o buscan no poste baixo. Aí o está a parar ben Joe Ingles. A verdade é que en liña xerais Tito está parando bastante ben. Sí. O Barça, o ataque de Blue Saints Monbus. Eso sí. Que nos dicía Oleson onte, a verdade é que o están aplicando moi ben. Están moi serios defensivamente. A dúbida que me queda é o que vai pasar cando se teñan que ir ao banco os exteriores que están agora, Oleson e Ingles, e teñan que sair, pois Abrines, veremos, xa vimos o outro día Sezonia, Eriksson, digo o de Abrines entre comiñas, porque xa vimos esta semana o que pasou en Euroliga diante de Maccabi, que acabou anotando 21 puntos. Sí, pero bueno, o nivel, sobre todo defensivo, o nivel defensivo que pode ter Oleson, Joe Ingles, o mellor baixa, vamos a velo, ¿no? Pero son xogadores moi expertos, Oleson, Ingles, e os outros dous, tanto Abrines como son xogadores de 20 anos, 19 e 20 anos, ¿no? Entón o Obradoiro que ten que ter é paciencia. De momento non anota, pero bueno, hai moitos minutos. No xogo interior sí que o Barcelona está forte, ten todo o seu arsenal, pero no xogo exterior está un pouco debilitado. Falta Jasikevičius, falta Navarro falta Pete Michael, falta Rabaseda, son xogadores importantes. Por certo, hai partidos en xogo no descanso. Valencia 52, Madrid 38. Está gañando por 14 puntos o Valencia o Madrid no descanso. E CAI de Zaragoza 42, Lagunaro 34. Tamén no descanso, 8 arriba CAI de Zaragoza, rival directo. Ten unha victoria máis que Blue Saints Monbus de cara ao playoff. No intermedio en Murcia 35, Bilbao 37. E bueno, aquí se saben, de momento está gañando o Barcelona Rigal. Nuns minutos comezará en Canarias, o Herbalife Gran Canaria, Cefa Estudiantes. Tamén partido con relevancia para Blue Saints Monbus porque son dous rivais directos. Sí, aí estaría ben que perderan os dous, pero non vai poder ser. Sí. Pois aí está de novo Pavel Pumprala, la liña de persoal. Primeiro lanzamento de Pumprala dentro. Segundo tiro libre para Pavel. Importante sempre que se atasca o seu equipo. Sí. Xa vimos unha e outra vez esta temporada cando se bloquea Blue Saints Monbus, aí sempre tira el. E logo entrando ao rebote, que tamén vai moi ben ao rebote de ataque. Anotou os dous lanzamentos libres Pavel Pumprala. Presiona Blue Saints Monbus. A 4 conxunto galego. Ollo e Andrés. Sí. A piques de recuperar ante Lorbeck. A anticipación de Andrés Rodríguez. A presión despois de tiro libre en Zoa, pero despois, por lo menos a última vez, quedaron en individual. Asustados como queden, emparellados como queden. Mira, Marceliño. Bueno, ao final Lorbeck. Sí. Sube bola Marceliño, presionado por Andrés Rodríguez. Outra vez Zoa. Aí está ese 2-1, balón de Marceliño, recibe Oleson. Oleson, Marceliño, 12 segundos de posesión para o Barça. Buscando bola Oleson, balón dentro para Lorbeck, con lanzamento canastra. Sí, a historia do Barcelona vai ser esa, ten claras as ideas claras, moita defensa e tratar de xogar a partir de balón interior. Andrés Rodríguez para Kendall. Kendall con Pumprala. Andrés, berroste Obradoiro Lozar. Busca victoria número 15 o conxunto de Moncho Fernández. Queremos seguir facendo historia. Kendall con Jagüey, aí está Kendall, de fora dentro Kendall, pasiño atrás, lanza Kendall, non, esgotábase a posesión, Maisley non pode. No, pero bueno, leu ben a situación, estaba emparellado con Jagüey, que en teoría é un xogador máis lento, a pasa que aguantou bastante ben un contra un, e bueno, atacoulle. Posesión para o Barcelona Rigal, 7 puntos Blue Saints Monbus no primeiro cuarto. Como está defendendo o Barça?
Balón para Oleson. Outra vez trataban de xogar con Lorbeck. Moi bon corte. Ahí está o tapón de Maisley. Tapón tremendo de Maisley ahí ante Ingels. Balón para Kendall. Mete para Pumprala. Non pode, estaba con el Jagüey. Saca de nuevo para Kendall. Marca peito Andrés Rodríguez. 15 segundos de posesión. Pois é un bon test para Maisley, Mira, ¿no? mira Maisley ahí. Maisley pedindo con Jagüey. Insiste Andrés, Sí, penetra espérate. Andrés, Jagüey. Que Andrés quedou emparellado con Lorbeck, entonces atacou nun contra un. Decía que hoxe é un bo test para Salah Mejri con esta novidade última de que vai ir para o Real Madrid. Bueno, ver que tal se comporta contra xogadores, contra un xogo interior como o do Barcelona, que é un dos millores xogos interiores de Europa. Por certo que dixo o seu representante outro día nos micrófonos da Televisión de Galicia que de momento eles non sabían nada do Madrid. Vale. E que o que tiñan claro é que ata o final da temporada que se sentarían con Blues Monbus nada de nada. Bueno, Eso foi o que dixo, Moi ben. O lanzamento de Maisley, canastra de Maisley por riba de Jagüey. Sí, aí vai a ter ventaxe, porque Jagüey é un xogador moi potente, pero non ten a envergadura que ten Mejri. Marceliño, 9-13. Cambio Marceliño, balón de Marceliño, ahí está xa en cancha Abrines. Creo que Abrines, sí, balón para Blues Monbus. Sí, o moi balón ben, moi ben, rápido moi ben. na contra para Maisley, canastra de Salah Maisley. Apareceu Mejri. 4 puntos consecutivos de Maisley, meten na pelexa Blues Monbus. Aí está rapidísimo na contra, non puido Silla igualas. Asistencia e a canastra de Maisley. Moi ben a defensa de Blues Monbus, cambiaron e despois pecháronse ao quedar emparellado Andrés con Jagüey, pecháronse todos sobre o pivote e recuperaron o balón. Por certo, Maisley é o segundo xogador da competición que máis mates se quen de realizar. Jagüey é o sexto. Sí, si hay balance defensivo, miras de cambiar hombre a hombre. Sobre todo, no podemos perder balones que entran en partido con contraataque. ¿Vale? Vamos a jugar. Defiendan lo que defiendan. Está bendito, defiendan lo que defiendan porque non sabe. non saben o que defenden. Luego, Pode ser, una buena defensa para tener el último ataque. Vamos. Que ás veces empezaron con unha zoa matchup, outras veces cambian nos bloqueos directos e despois péchanse moito contra o pivo no poste baixo. Están tratando de sorprender ao Barcelona ca súa defensa e cortar o ritmo do Barcelona. A entrada de Maisley, Tito, como Sí. valoras? Moi positiva para Busens. Gaña en centímetros, gaña en velocidade, gaña en intimidación e ademais en anotación con dúas canastas consecutivas. Os interiores do Barça tamén menos presencia. Sí, penso que a entrada de Mejri foi un dos factores que levou ao tempo morto de Pascual. Pois aí viamos a Salah Maisley, aí está Ben Diguar. Acometendo vez. os últimos segundos deste primeiro cuarto. Outra vez a defensa en Zoa. 11-13, os dous equipos están en bonus. Balón para Marceliño, aí está presión de Blues Monbus, marcha de Pumperla e falta de Diguar. Falta un tanto insenuo aí de Diguar que lle vai dar 2 tiros ao Barcelona Rigal. Sí, moi lonxe do aro, aí en media pista. Pero bueno, as defensas presionantes é o que tenen, algún risco hai que correr, ¿no? Bueno, pois se podenche castigar con faltas. O importante é que a túa defensa se impoña o ataque de Barcelona, sorprender, que non colla o mando do partido. De momento penso que eso están a conseguir. Foi a segunda falta persoal de Ben Diguar. Baixo banco entra Corbacho. E que ademais lle dá 2 tiros a un dos homes máis fiables da competición, como é Marceliño Huertas. Claro, 90% desde a persoal. Lógicamente o balón o vai a subir. Mira, acaba fallando. Non hai como falar, Non hai como falar. Fallou Marceliño, capturou o rebote Salah Maisley. Menos de 30 segundos. Tempo para 2 posesións. Manexa a primeira Andrés Rodríguez para Blues Monbus. Arranca Maisley. Aí está de novo Maisley perseguido, bueno, a súa maneira por Jagüey. Andrés, a tripla que boa, o lanzamento, sí. Tripla de Andrés. Castigou ese paso por detrás do bloqueo de Marceliño. 3 para Andrés Rodríguez que empata o partido. Últimos 5 segundos, aí está Marceliño, a man de Maisley, Marceliño, tremendo Maisley, balón para Kendall, Oleson, e isto acaba o primeiro cuarto, foi a máis Blues Monbus coa entrada de Salah Maisley, partido empatado a 14 puntos no SAR. Pois estábamos falando da relevancia da entrada no partido de Salah Maisley, 4 puntos, 4 rebotes, un tapón, 8 de valoración e o parcial conquerido por Blues Monbus desde a entrada do xogador de Túnez. A verdade é que un xogador
deses que deu un paso adiante importantísimo, non? Sí. Nestas últimas jornadas. Estábamos a falar que hoxe é un bo test para él, xugar contra un dos mellores xogos interiores, de Europa, contra Lorbeck, Jagüey ante Tomics, e de momento está a facer moi ben. En 5 minutos a súa presenza cambiou o signo do partido, de momento. Ata o momento 4 puntos Maisley, 4 para Kendall, 3 para Pumperla e Andrés Rodríguez. De rebotes, atención ao aspecto reboteador que chama atención. De rebotes para Blues Monbus por 6 do Barça. Fundamental nese sentido a aportación de Maisley. Sí. Eses 4 rebotes prácticamente collidos de xeito consecutivo que fan esa diferenza agora mesmo a prol do conxunto galego. Un tapón ou dous, porque este último casi é tamén tapón. Bueno, pode ser considerar recuperación. Sí, trata de sacala igual máis Sí, Marceliño trata que de de tirar. sacala. Muy listo Kendall. Oye, e a todo isto, Tito, por encima. minuto 4 do terceiro cuarto, 4 minutos gastados do terceiro cuarto en Valencia, 60, Real Madrid 40. Está gañando por 20 puntos o conxunto de Perasovic. Sí, un resultado extraño, E por certo hai problemas con dos reloxos que están dos cubiletes que están sobre o tabuleiro, un dos tabuleiros do SAR, están tratando de restañalo. Tempo que aproveitamos para... Dime. Sí, outra das cousas que quería comentar é a Andrés Rodríguez. Normalmente todos os bloqueos os pasan por detrás. Entón é moi importante para o seu xogo anotar algunha tripla nesas situacións. Xa o intentou 2 veces, anotou unha, penso que eso o axudará moito, porque ele é un xogador moi hábil no pick and roll, no xogo do bloqueo directo. Si consigue que cada vez que o seu defensor pasa por detrás castigar esa situación defensiva, pois mellorará moito o seu xogo. Andrés Rodríguez, que leva 3 puntos e 3 asistencias. Sí, Se saben que o máximo asistente da Liga, 6 asistencias promedia por encontro. Maisley o máximo taponador. Sí, sí, señor. Bueno, empatado, está igualado aí nesa estadística con Ibeque, o xogador de Lagunaro. Por certo, outro dos apuntes que nos refería onte Oleson a súa chegada a Santiago. Dicía que este partido Barça lleve en un momento incómodo, non? Despois de gañar en Euroliga, de meterse nos cuartos, de ter un partido duro contra Panathinaikos o martes, coas baixas de Navarro, Jasikevičius, chegar a Santiago fronte a un rival que está buscando playoff con esta afección, un rival duro, que era un partido que lles chegaba nun momento incómodo. Pois sí. Un partido que se xoga a este ritmo e aínda máis incómodo para o Barcelona. Sí, con tantos cambios defensivos, non saber que defensa tes enfrente. Eles seguro que están tamén con ca preparación do partido de Panathinaikos, porque é dentro de 2 días. É un bom momento para Blues Monbus. Entrou Víctor Sada nas ringleiras do Barça, que se emparella con Andrés Rodríguez. Entrou tamén Abrines, se entrará nos últimos minutos do primeiro cuarto. Balón para para Andrés Rodríguez. Parellado con Corbacho. Andrés, balón para Corbacho, piques de Perdela, ahí está de novo Andrés. A un chisco de pisar, Andrés, ollo que quedan 3 segundos, saca para Kendall, la tripla que boa de Kendall, balón que non, no salto Maisley, pecha o rebote Jagüey. Moi ben pechado o rebote por Jagüey. Víctor Sada, 14-14 no electrónico do SAR. Oleson, de novo para Sada, atención ao corte de Oleson, trata de meter a Corbacho no bloqueo. Oleson, lanzamento de Oleson. Menos mal. E hai falta en ataque de Wallace. Menos mal porque lle sacara casi 1 metro no recorrido. Non andivo moi rápido Corbacho. E aí está a falta en ataque de Wallace. Primeira falta persoal CJ Wallace, primeira falta deste segundo cuarto na conta do Barcelona Rigal. Aí está este Barça que nos últimos 25 partidos só caeu no Palau fronte ao Caja Laboral. Entrou en cancha tamén Rafa Luz. Tal vez agora que está emparellado Oleson con Pumperla, volver a intentar xogar no poste baixo non diría mal. Balón para Corbacho, aí está tripla de Corbacho. Primeira tripla para Alberto Corbacho. Abrines ten que ter cuidado na defensa de Corbacho. Atención ao dato, minuto conquerido do segundo cuarto, Blues Monbus por primeira vez por diante no electrónico do SAR. 17-14, CJ Wallace. Outra vez cambiando. Ollo Jagüey que está dentro, aí con Pumperla, necesita axuda, saca Jagüey, balón para Oleson, acaba sacando para Wallace, o lanzamento de Wallace, vale esa tripla de Wallace e hai adicional por falta de Kendall. En o último segundo de posesión, a defensa do Blues lle está a causar problemas a Barcelona, pero agora traballaron ben en ataque, sacaron casi 4 puntos no último segundo. Aí están todos moi pechados. O mamporrazo de Oleson na faciana de Rafa Luz, queixábase Rafa Luz e a tripla de CJ Wallace. Que cambian, o Blues Monbus está a cambiar en todos os bloqueos directos, entón hai desajustes defensivos no poste baixo que solucionan con moitas axudas. Pero claro, quedou liberado un tirador como Wallace e conseguiron sacarlle o balón. Ana tuvo adicional Wallace. Foi so banco Kendall con 2 faltas.
Dialogando Kendall, ofrecendo explicacións no banco, mentres manexa xa en vivo Rafa Luz. Corbacho de novo para Rafa. Entrou en pista Hamel por Livon Kendall. Corbacho, Pumprala, tratando de anticipar a Brines. Ahí está Rafa, de nuevo para Pumprala. Pumprala para Diguar. Perdón, para Hamel para Pumprala. Pumprala. Esgotábase a posesión, acabou tirando dese xeito Pavel Pumprala. Outra vez boa defensa de Barcelona, Aí está Sada. Aí pede Corbacho. Eu creo que na acción anterior tiña mellor opción Hamel. Sí. Que quedara aí nun cambio con un xogador co que tiña vantaxe. Sí, intentar un contra un. O que pasa que, bueno, acaba de salir a pista. Igual no se encontraba... Sí, ahí está Víctor Sada. Balón de Sada para Oleson. O bloqueo de Yagüey. Hamel. Wallace. Moviendo por foro Barça con Sada. Wallace a finta, pica Hamel, penetra Wallace o lanzamento, canastra por riba da man de Maisley. Moi ben Wallace, Últimos 6 puntos do Barça, sinatura CJ Wallace. Wallace que foi, bueno, determinante para entender a victoria do Barça a temporada anterior no SAR. Rafa Luz. O movimento por dentro de Hamel, balón para Hamel, perseguido por Wallace. A ver que inventa Hamel, deixa para Rafa. Aí está Rafa, a finta, penetra Rafa, remonta a liña, busca Maisley, non agardaba Maisley e o último é Maisley ou Yagüey. Penso que sí, penso que está ben. Non quero pero penso que sí, Penso que o último en tocar foi o xogador do Blues. Move Barcelona Rigal, balón de Víctor Sada para Oleson. Menos de 7,5 para chegar ao intermedio. No intermedio veremos los 4 partidos da xornada de onte. Aí está a victoria de Caja Laboral, que vimos en directo na televisión de Galicia, e as derrotas de Juventude de Unicaja. A Malleira de Fuenlabrada, a tripla de Oleson, canastra de Oleson. Outra vez a partir dunha boa xugada de CJ Wallace. Canastra de Brad Oleson, vaise de novo a 6 o Barcelona Rigal, 17-23, tempo morto solicitado por Moncho Fernández. É que ao cambiar nos bloqueos está ben, o que ten que conseguir parar o un contra un, porque agora o defensor de Wallace picou, digamos, na finta, Wallace foise para dentro, provocou a axuda e quedou liberado Oleson para a triple. É dicir, a cuestión táctica é moi importante, pero máis importante é a defensa do un contra un, a defensa do balón. Tito, equivóqueme moito se digo que o deseño da defensa de Blues Monbus para este partido agardaba un xogo máis interior dos pivotes do Barça, e no momento no que saíu un interior que xoga máis por fora, aí comezan os problemas. Sí, porque ese estaban a parar, Aberto que outras veces esta temporada que fixo moito dano a Blues Monbus. Sí, estaban a parar moi ben os xogadores interiores con moitas axudas, e o feito de que Wallace, aparte da calidade de Wallace, porque unha tripla no último segundo de posesión, unha xugada a partir de un contra un botando o balón a chan 2 veces, está a facer un bo partido, e que Wallace é un moi bo xogador. O que pasa é que, claro, está nunha plantilla como a do Barcelona. Bueno, pois Wallace, de momento 6 puntos. Sí. Todos eles conqueridos neste segundo cuarto. Son os que están mantendo esta vantaxe do Barça no electrónico. Importante en ataque, esta última asistencia. Bueno, cambiar un pouco o sentido do xogo do Barcelona, abrir máis a pista. E despois un detalle que me pareceu ver na última defensa, que agora o que defende a Corbacho é Oleson, despois da tripla conseguida con Abriñas. Bueno, pues imos aproveitar este tempo morto para repasar resultados. Mediado terceiro cuarto, Valencia 65, Madrid 50, 15 arriba Valencia, Zaragoza 55, Lagungaro 44, 11 arriba Caice, Zaragoza, Murcia 56, Bilbao Basket 55, y Herbalife Gran Canaria 18, Estudiantes 18, acabándose nas Canarias o primeiro cuarto. Aí víamos as estadísticas de Salam Maisley, un xogador, como lles comentábamos, que foi evidentemente a máis co descorrer da temporada. Aí falta persoal agora de Abrines, aí na defensa de Pavel Pumprala. Primeira de Abrines, de Oleson. Foi a primeira de Oleson. Está Oleson con Corbacho despois que se quedara 2 veces Abrines en bloqueos. Entón Xavi Pascual correxiu eso rápidamente, claro. Balón de Corbacho para Rafa Luz. O movimento para Corbacho, están buscando a Corbacho, yo no cambio. Wallace con Corbacho agora, Maisley, o lanzamento de Maisley, non, ese rebote para Yagüey. Moi listo Yagüey, preferiu dar o tiro a Maisley que non que conectaran con Hamel no posto baixo. Víctor Sada. Balón de Sada para Oleson, Oleson busca a Wallace, Sada. 6:45, 6 arriba Barça. Hay que defender esta posesión, Wallace. Aí está Wallace con Corbacho, axuda de Maisley. Boa axuda de Maisley, meteu a man Rafa Luz. Sí. Magua, porque ese balón xa aparecía de Blues Monbus. Outra vez moi boa defensa de Blues Monbus cando o balón chega ao poste baixo. Move de banda Víctor Sada para o Barça.
O corte de Abrines, balón para Oleson, Oleson Polo Chan, balón para Hamel, canastra de Hamel. Aproveita Blues Esmond Bus, primeros puntos para Robbie Hamel. 19-23, a 4. Víctor Sada, balón para Abrines. Defendido ahora por Buford, que entró en cancha. Jagüey con Maisley, trata de meter a man Maisley, balón para Abrines, a man de Buford. Vaya tripla sensacional que consigue Abrines. Sí, porque no estaba mal defendido, Pienso que Buford punteó o tiro, a man de Buford estaba no balón, pero bueno, una tripla de mérito. Primeros puntos para Abrines, importante que non colla confianza, non vaya a ser que suceda o de Maccabi na Euroliga. Ese lanzamento complicado de Corbacho, será posesión, non puido Hamel para o Barça. Unha boa axuda de Sada, a presenza de Sada agora saindo dende o banquiño aumenta o nivel defensivo do Barcelona claramente. En que segue defendendo moi ben o Barça. Sí, está a defender. Ten claro que si deixa que o Blues Esmond Bus o amparo da súa afición xoga solto e consigue canastas, vai ter difícil gañar. Aí está Abrines, en cancha Estonia, unha das promesas do baloncesto europeo. Sí. O balón precisamente de Zonia para Abrines. Isto Barça do futuro, cargando con Jagüey. Jagüey ten vantaxe con Hamel, o lanzamento de Jagüey pasouse. Chegou un Maisley por aí e intimidou a Jagüey. Penso que sí, a presenza... Rafa para Corbacho, aí está tripla de Corbacho. Tripla de Corbacho para poñer a 3 a Blues Esmond Bus. Desaxuste defensivo no balance defensivo e apareceu Corbacho. Xa o dicía Xavi Pascual na primeira parte, no primeiro cuarto, ollo con eses contragolpes e con dar canastras fáciles. Por arriba, balón para Jagüey, chega Maisley, Jagüey con Maisley, ollo con Maisley, que ven Maisley de nuevo para Jagüey. Fantástico en defensa Maisley. Ahí está Sada, finta o lanzamento de Sada, como intimida Maisley. Ahí está Sada y esto acaba. Estaba fuera do tempo, tremendo de Salah Maisley. Está dicindo máis o colexiado que está agarrando Jagüey, pero ainda agarrando dalle para todo. Desde logo é un xogador que cambia o ataque do outro equipo. Os dous últimos tiros de Jagüey foron pensando que estaba Maisley aí. Non foron bons tiros porque sabía que estaba Maisley aí. E aí está Ezonia, nel céntrase agora a realización, unha das promesas, como lles dicía, do baloncesto europeo. Xogador croata, nado en Dubrovnik, fichou en 2010 polo Barça e hai técnica para Maisley. Acaban de pitarlle unha técnica a Maisley por protestar o agarrón de Jagüey. Que estaba, bueno, ten a camiseta rota, como se pode ver. Por favor. Como se pode ver perfectamente. E, bueno, penso que... No, técnica non. A ver, no, que protesta a xente non pitar a falta cando lle rompeu a camiseta. Daba má sensación por tal como se dispoñían. Pero no, que sería o colmo, xa, se encima... Bueno, non sería a primeira vez que vemos cousas así con Blues Esmond Bus esta temporada. Ademais, equipo pequeno contra equipo grande. Eu lembro, por exemplo, en Valencia unha técnica que lle pitaron a Maisley por unha cousa semellante. O balón para Blues Esmond Bus, canastra de Kendall. Sí, moi ben Kendall no poste baixo, 6 puntos para Limon Kendall. 24-25. Aí está de novo conxunto galego. A reacción de Blues Esmond Bus anima a bancada do Sar. Abrines quedou con Hamel. Sí, cambiaron. O bloqueo de Tomic, recibe Tomic, en vantaxe de centímetros aí ante Hamel. Vai xogar a Tomic, o lanzamento coa dereita, quedase corto, están defendendo moi ben aí dentro na pintura Blues Esmond Bus. Aguantou moi ben Hamel, non o deixou gañar espazo cara ao aro, por eso o tiro foi un pouco lonxe do aro. Volven os berros de Obradoiro. Aí está Buford, buscou unha deluxe, non puido, ollo con ese balón, toca Hamel, balón para Ezonia. A carreira Ezonia, mide 2 metros, pero ollo que manexa moi ben o balón este rapaz. Sí. Xoga no Barça B, na Alefouro, un moi bo anotador e un xogador de moito futuro, de muitísimo futuro. Medias de 15 puntos esta temporada na Alefouro. Aí está Ezonia, balón de Ezonia, recupera Corbacho. Avisoñez de Ezonia, xoga a favor de Blues Esmond Bus, a tripla de Corbacho, nada. Balón para Hamel, non, estaba perdido, recupera Tomic. Aí é onde acaba os contraataques, Corbacho. 6-75. Aí acaba o campo, non? É máis seguro a mellor aí que un pouco máis para dentro. Víctor Sada, menos de 3,5. Balón para Wallace, a tripla de Wallace, non quixo, rebote para Rafa Luz. Bueno, o Blues está a controlar ben, ese tiro tamén estaba controlado, está ben en defensa, e, bueno, o partido está moi aberto. E moi mentalizado no asunto do rebote. Están todos aí, bueno, aportando que poden. Balón para Corbacho, aí está outra tripla, triplazo do canoneiro do Sar. Aí está Corbacho, sorrí Corbacho, sorrí a bancada, volve a estar por riba Blues Esmond Bus. Agora quedar emparellado con Eson ya, é o que estábamos a falar ao principio, non? Son xogadores moi novos, poden quedar nos bloqueos, poden ter algún despiste, bueno.
Abrines con Wallace, mete Sí, para falta de Buford, Tomic, hai falta de Buford, que fixo o que puido. Sí, quedar emparellado con Tomic. É que a defensa do Bluesense é unha defensa que está, bueno, está a dar moitísimo resultado, como estamos a ver, e a veces queda emparellado un pequeno con un grande. Aí o vemos, despois do cambio. Trataba de metelo dentro, vai xogar o Tomic, bueno, fixo que puido. Volve Salah Maisley con camisola nova. Camiseta do... A ver se vemos aí o agarrón. Bueno, é que é que moi claro, é que como non pode ver eso o árbitro. Sí. Bueno, 1, 2, 3 árbitros. Sí. Balón de Oleson para Tomic. Aí teno difícil Hamel con Tomic. Buscou opción máis difícil, Tomic equivocou, se recupera Buford para Rafa. Rafa para Tomic. Tomic para Rafa. Ahí está Hamel que penetra, Hamel, Maisley. Sí, buscou o alley-oop. Era pase, sí, era pase. Víctor Sada, a suspensión de Sada, esa non entra, acaba tocando Hamel para sacala. O partido está gañando en vivacidade, en ritmo. Sí, a defensa de Bluesense Monbus mellorou muitísimo. Está a facer de entrada de Maisley, tamén con Rafa Luz, están a facer un balón de Rafa para Maisley. Ahí está tripla de Maisley, tripla que se queda curta. Vai Maisley o rebote, captura o rebote Víctor Sada. Estas son as xogadas que tolean no banco a Moncho. Bueno, aí está Wallace, a tripla de Wallace, Sí, cuidado con Wallace, Tripla de CJ Wallace. Está quente, on fire CJ Wallace. Sí, aparte que entrou moi ben no partido, bueno, agora mesmo é un xogador importante. É un xogador que hai que taponar no Barça, 9 puntos para Wallace, 2-28 do Barça. Volveu Oleson porque... Hai falta de Tomic, empurrou a Maisley. Fíxate o que reclamamos moitas veces, Tito, de Corbacho, que lle bote un pouquiño de conto. Mira que ben o aprendeu Maisley en apenas un par de meses aquí na Liga. Sí. Mira, brazo. Sí, mira, ala. Bueno, ahí estamos. Eso que moitas veces reclamamos de Corbacho, ¿no? Sí. Dialogando Moncho Fernández con Sacristán. Hai que traballar en todos os aspectos de xogo. Sí, pero bueno, de momento o arbitraxe non está mal. Hai moitas protestas, pero bueno, en líneas xerais é un bo arbitraxe. Aí vai Corbacho, perseguido por Oleson. Buford, 6 segundos, hai que buscar Buford, a suspensión ante Tomic, o lanzamento de Buford, non, rebote para Wallace. Todo emparellado con Tomic, bueno, o tiro era claro. Esgotábase a posesión. A mágoa que non entrara. Víctor Sada. Minuto e medio. Outra vez cambios. Mira Sada, balón para Tomic, fácil. Sí, que agora canasta. Agora cambiaron, pero Rafa Luz non continuou co pivo. Esperaba a rotación, pero ten que continuar co pivo hasta que chega o compañeiro que poida axudar, o que non pode deixalo solo. 4 puntos para Tomic. Rafa Luz, a penetración de Rafa, axuda de Tomic. Ui, non estaba mirando Maisley. A perda absurda de Rafa Luz e hai falta de Buford. Sí, eso de perder o bote sin saber a quen vas a pasar, pois trae malas consecuencias normalmente. Sí, señor. A falta personal de Buford, segunda, tercera en este cuarto de Bluesense Monbus. Move de banda Oleson. Esta faciana de preocupación de Moncho Fernández. Outra vez cambian os bloqueos. Ingels para Wallace, aí está outra tripla de Wallace, nada, ollo que lle caeu a Tomic, vale. Claro. Vale a canastra e hai falta de Buford. Quedar emparellado con Buford no bloqueo, no cambio, no bloqueo directo, e bueno, coincidiu que o tiro tamén non chegou ao aro e caeulle nas mans. Vais ao banco Buford con 3 faltas cometidas nun par de minutos. E unha magua porque o lanzamento de Wallace xa parecía propicio para unha contra de Bluesense. Sí, pero pasa que lle caeu a Tomic que quedara emparellado con un xogador máis baixo, pero se chega a tocar no aro, eso non diría a importancia que tuvo porque lle caeu o balón nas mans. Na liña de persoal ante Tomic. Anota o adicional Tomic. Volve 6 arriba o Barça. Hai cambio, vai a entrar Yagüey, vai ao banco Tomic. Están bonus Bluesense Monbus. Sente pitalle porque foi o que rompeu a camiseta de... Pero non parece Yagüey un xogador antideportivo ni muitísimo menos, un xogador moi deportivo sempre. Bravendo os seus rivais, por outra parte, non? Sí, tamén, bravendo os seus rivais. Rafa Luz, balón para Corbacho, perseguido por Oleson. Inicia o movimento Hamel. O cambio con Wallace na defensa do Barça. Aí está Maisley, o gancho de Maisley, o lanzamento non. No rebote Víctor Sada. Pero unha boa extensión, quedar emparellado con ele, como ten moita envergadura de brazo, e sacou o balón moi arriba, que pasa que non entrou. Menos de 30 segundos. Aí está a pelota de Sada para Oleson. Ataque de Brad Oleson. Moi listo Rafa Luz, balón de novo para Bluesense Monbus. Colocouse na súa esquerda. Oleson é un xogador zurdo, que vai sempre, gusta de sair hacia a súa esquerda. Unha falta importante porque Oleson hoxe é un xogador importante. Sen Navarro, sen Jasikevicius. Sí, sobre todo en defensa, estaba a defender millor que, dende logo, que Abrines ou Mario Senja.
Cuarta falta de equipo de Barcelona. Rigal. Mais a subidos Nosar. Ollo ahí. Ollo con Pues Yagüe y con Maisley. Agora penso que sí que hubo técnica. A ver, cuidado con Ingles, que se encara co banco de Blues Monbus. E a ver a quen lle cae esa técnica. E que Maisley... Cuidado, que está a cousa moi acendida, Están os colexiados falando cos xogadores do Barça no banco de Blues Monbus, que se están encarando con Ingles. Observen a Ingles agora con Hamil. Yagüe que lle di algo a Salah Maisley, a ver se a vemos. Mira, Ingles aí o que está buscando a Yagüe, o que trata de separar, e hai técnica para os dous. No, penso que a técnica é a Maisley, Sí? Veremos. Sí, penso que sí. Non sei que pasou entre Maisley e Joe Ingles. É algo lle dixo. Daba a sensación de que o xesto era para os dous, pero veremos, a ver. Eu creo que lle están dicindo a Xavi Pascual que primeiro tiran un aro e logo no outro. Sí. Pero vendo a repetición, pitar os dous, eu non vexo aí que Maisley teña razón algunha para apañar unha técnica. Que dixeran algo, o árbitro escoitara, ao ser aos dous, pois sigo o xogo normal. Aí está Rafa Luz. Últimos 15 segundos, pide Corbacho, buscando a todos a Corbacho. Estaba moi clara a xogada, a piques de recuperar Wallace. Pero estaba a traballar Ben Maisley contra Yagüe para ofrecer unha línea de pase e non o viron. Activísimo no partido desta mañá, CJ Wallace. E 10 últimos segundos para un último ataque do Blues Monbus. Interesante acabar esta primeira parte con 3 puntos ou menos. Lembrolles, no descanso veremos os 4 partidos adiantados a xornada de hoxe. Bueno. Hai falta de Oleson, terceira. Importante, falta importante. E haberá tiros para Blues Monbus. Igual arriscou aí Xavi Pascual mantendo a Oleson estes últimos segundos. Sí, para esta última defensa, sí. Dicía. O que pasa é que, bueno, como Abrines e Son Jazz estaban a quedar nos bloqueos. Bueno, sí. Bueno, sí, después de vista esa falta, bueno, sí. Hay que decir, bueno, sí. Sí, porque Maisley moveuse. Sí, claramente, sí. A ver, a tiros para Blues Monbus. Aí está Marceliño falando con Abrines. Na línea de persoal, Salah Maisley. Primeiro de Maisley dentro. Bueno, é o que ten meter follón, ¿no? Montar follón. A xogada seguinte, pues, podes pescar algo. Bueno, eso tamén hai que saber manexalo, claro. Claro. Segundo tiro libre para Salah Maisley. O segundo de Maisley dentro. Anota os dous Salah Maisley. Reducindo diferenzas, pide tempo morto Xavi Pascual. Aí sempre no partido Blues Monbus, tratando de desenganchar o Barça. Volven os asubíos no SAR. Está a cousa realmente quente na bancada e tamén no campo. É que o partido está duro, hai moito traballo defensivo, hai moitas axudas, hai moito 2 contra 1. É un partido moi trabado, entón, claro. Vamos a ver o planteamento de Pascual para os últimos. Berros de fora a fora no SAR. CJ saca. Víctor y Marte. Estas diagonales para recibir. Luego estamos. Gracias. Está buscando a Lorbe. Marcus, juega aquí. Vale. Cualquiera de los dos pequeños rompe y jugamos como Ronnie. Con CJ por detrás. Pero buscar, si podéis, a Marcus aquí. Romper, sacar a Marcus, que no van a ayudar, o sea que va a estar solo. Marcus Eriksson, outro dos rapaces do filial da Alep, vai entrar e van buscar no último segundo, bueno, no último tío a Eriksson, buscando a sorpresa. A sorpresa, ademais, que Eriksson é un bo tirador, Segue picado Ingles, Sí, non sei segue picado Ingles. Algo os tuvo asubíos con son para os Maisley. colexiados, segue bien mirando pro banco do Blues Monbus, enzarzouse tamén logo co banco. Desde E a logo, cousa está quente. desde logo levantou o público. Sí, señor. Saca Wallace. Balón para Víctor Sada. Últimos 7 segundos. Ahí está Sada. Piques de collera Pumper. La toca Hamel. Balón para Marceliño. Lanzamiento del Orbeck. O balón que non entra. Ese rebote. Toca Pumper. Balón para Pumper. E acaba. Bueno, elixío o pase al Orbeck en vez de Eriksson, que estaba na outra esquina. Bueno, non hubo canasta. Pero o ambiente Esta eléctrico. cousa realmente alporizada. A pupos na bancada do SAR. Acaba a primeira parte 29-33. Partido de defensa. Partido duro, intenso. Camiño dos vestiarios os protagonistas. E tempo, Tito, para tomarnos un respiro e un refresco. Vemos que vai Ingles aí, bueno, acordándose de todos. Bueno, pois en marcha xa o partido no SAR. Un minuto gastado do terceiro cuarto. Comezar este terceiro cuarto pedíndolles disculpas porque non se respectaron os minutos de intermedio normais na Liga Endesa. Non sabemos moi ben a que atende a razón, pero caso é que comezou con minutos de adianto este terceiro cuarto. Nesto que levamos nos 50 primeiros segundos da segunda metade. De momento 2 puntos para Blues Monbus anotados por Pavel Pumprala. Buscando bola Andrés Rodríguez, balón de Andrés. Andrés para Diguar, buscaba contacto, recuperou Tomic. O partido sigue igual, as defensas impoñen aos ataques. Marceliño Huertas,
Marceliño con Diguar. Marca xogada Marceliño, balón para Lorbeck. Cambios, los bloqueos. Ahí está esa defensa de Blues Monbus. Ahí está el balón de Marceliño. Marceliño por arriba, llega Púmprala. Y hay falta de Joe Ingles. Agarró a Púmprala. Observen o público, escoiten o público gozar con Ingles. Sí, o ambiente está o partido está quente, o ambiente está quente. Berros de tonto Nosar para Joe Ingles. Ahí está Xavi Pascual mirando para os seus axudantes. É que os dous aleiros titulares, hoxe, Oleson e Ingles, están con 3 faltas os dous. Problemas no banco do Barça. Lesionado Jasikevičius, en Navarro, en Rabaseda, en Pete Michael. Balón para Púmprala, Maisley para Kendall, la finta. Uy, Maisley buscaba contacto ahí con Lorbeck, con lanzamiento de Andrés. O balón corto, ese rebote para Barça. Unha mágoa, porque Lorbeck picara a finta e cando se iba a levantar es varón. Marceliño Huertas. Marceliño con Andrés, a penetración de Marceliño y llega Maisley, a intimidación de Maisley, acaba barrendo Andrés Rodríguez. El partidazo de Maisley. Balón de Diguar para Maisley. Maisley saca para Púmprala, lanzamiento de Kendall, canasta, sí, canasta de Livon Kendall. Moi ben movido por o Blusés, facer chegar o balón ao poste baixo, dentro, fora, buscar o lado contrario, unha boa canasta. Un partido no que cada canastra ten o seu peso, en Mouro, de momento 4 puntos, 2 canastras no terceiro cuarto para Blues Monbus. Abrines con Tomic fronte a Kendall, preparado Diguar para axuda. Ahí está ante Tomic, 5 segundos. Esa vai ser para Tomic, o lanzamento non, saca para Lorbeck, a tripla que boa, pelota que non, pode haber falta de Marceliño e recupera a Púmprala. Bloqueou moi ben Andrés o rebote. Balón de Andrés Rodríguez. Ahí está Andrés Rodríguez, pide dentro Maisley, saca para Kendall, o lanzamento de 3 de Kendall, non, rebote para Tomic. Era un tiro liberado, chegando en transición, estaba ben tirado. Empate a 33 Nosar, Marceliño, meteu a man Andrés, mete Marceliño, recupera Andrés, activísima defensa en este terceiro cuarto de Blues Monbus. Tremendo. Está rayando ahí a perfección. É que de momento 0 puntos Barcelona en máis de 3 minutos. Andrés Rodríguez, ollo ahí Andrés, balón para Púmprala, Abrines, o balón solto. Esa ao final é para Marceliño, canastra fácil de Marceliño. Pois unha mágoa. Pero bueno, que todas as canastas que consigo Barcelona lle coste o mesmo, ¿no? Porque foi unha canasta moi traballada. Cúmulo de despropósitos. Está atando a zapatilla Pavel Púmprala. Partido parado. Parece que entrou Víctor Sada por Huertas, ¿no? Volve Oleson. E Oleson con 3 faltas. Sí, vai a arriscar Xavi Pascual, vai o banco Ingles, dai eses apupos que escoitábamos. Brad Oleson, que recoñecía que é a cuarta vez que volve a Santiago como integrante do equipo rival. E bueno, unha cidade de que agarda, da que garda boas lembranzas, pero tamén na que sufriu moito, dicía, nos seus primeiros anos. Balón de Andrés Rodríguez. O lanzamento de Diguar, canastra de Diguar. Anotou ben Diguar. Está Oleson con Púmprala, tal vez o xogador de menos perfil ofensivo. Está Abrines con Diguar, un xogador máis anotador, pero a defensa de Abrines de momento non se está a impoñer nin a Corbacho antes nin a Diguar agora. Busca opción Tomic, acaba bloqueando para Oleson, no cambio queda con Kendall. Sí, Tomic fronte a Púmprala, acaba sacando Tomic, ahí está tripla que boa, pelota de Abrines que non, rebote para Kendall para Andrés, buscando transición rápida Blues Monbus. Sí, el Barcelona atascado. Mira Maisley ahí repartiendo por todos lados con Lorbeck. Bueno. Kendall. Púmprala, aí está a tripla de Púmprala, non quedase curta, rebote para Kendall Maisley. 24 máis para Blues Monbus. Sí, o partido sigue moi trabado, sigue moi trabado con... Aí está outra tripla, Diguar, 3. Serán 3 tiros e a cuarta de Oleson. Unha falta moi importante, unha falta un tanto inocente. Serán 3 tiros para Ben Diguar e unha falta que vai levar seguramente o banco a Brad Oleson. A todo isto, acabando o partido en Zaragoza, CAI 80, Lagunaro 62, Murcia 77, Bilbao Basket 80, Gran Canaria 36, Estudiantes 32. Foi o banco, efectivamente, Oleson. E volveu Ingles. E deixámoslo para o final. Sí, señor, perdeu o Madrid. Valencia 88, Real Madrid 79. Reacción final do Madrid insuficiente. Victoria do Valencia de Perasovic. Un arriba Blues Monbus. 2 arriba Blues Monbus. Sí, o Barcelona lle queda outro recurso tamén, en caso de que Oleson fixera a quinta falta, que xogar cos dous bases ao mesmo tempo, que é unha cosa que non fai normalmente, pero bueno, que podería nun momento dado chegar a facer. Anotou os 3 lanzamentos libres Ben Diguar.
pero a defensa de Blues Monbus desta segunda parte acentuouse a presión defensiva. Bueno, moi ben, ¿no? De momento domina a defensa do Bluesense o ataque do Barcelona. 5 puntos no partido para Diguar. Volveu Corbacho que ten 9. Aí está Lorbeck emparellado con Maisley. Pide dentro Tomic. Abrines con Corbacho. Ofrece o bloqueo Lorbeck. Busca o cambio, mete a man Maisley, non chega. O lanzamento de Lorbeck. Hai falta persoal de Kendall. De Kendall parece por chegar tarde. Sí, de Kendall terceira. No, Corbacho creo que estaba emparellado. Corbacho, sí. É que ao quedar emparellado nega o centro, ven a axuda pola liña de fondo e a falta de Corbacho. O primeiro de Lorbeck dentro. 5 puntos para Lorbeck. Foi a primeira falta de Corbacho. Anota os 2 Corbacho. Estáse queixando Maisley. Sí, tal vez rebotes con Tomic, que non solta sei o brazo Tomic. se non estará sacando tanta queixa un pouco do partido a Maisley. Balón de Kendall para Pumprala. Empezou moi ben, pero Andrés Rodríguez. Observen a Corbacho dentro, tratando de enzarzar no bloqueo a Brines. Sí, buscaba Pumprala, Kendall, meteu a zapatilla Ingels. Están a buscar balón interior a Kendall atacándolle a Lorbeck, ¿no? Pensan que aí poden sacar algunha ventaxa. Move de fondo Andrés Rodríguez para Blues Monbus. Busca bola Corbacho. Andrés, balón para Kendall. Aquí finta de Kendall, reacciona Lorbeck con lanzamiento de Kendall. Maisley no rebote, toca Tomic. Balón para Víctor Sada. Acelera Sada, va a encarar a Pumprala. Sada marca os pasos, canastra de Víctor Sada. Sí, moi ben, aguantando moi ben e marcando moi ben os pasos. Anotó Víctor Sada de nuevo por diante o Barcelona Rigal. Menos de 5 minutos para conclusión de este terceiro cuarto. Corbacho, Kendall, Pavel Pumprala. Balón para Andrés. Atención con movimiento para Corbacho. Recibe Corbacho, aí está tripla caendo. Bueno, ese xa era un non vai máis. O non vai máis de Corbacho que non entrou. Balón para Sada. O aliup de Sada. Bonita xogada do Barça, nota Brines. Van dúas xogadas consecutivas que Sada controla o balón polo centro da pista e corre o Barcelona. Eso ten que impedilo. Andrés Rodríguez. Maisley para Pumprala. Arrión do Barça nos últimos minutos. Bloqueos para Corbacho. Están buscando unha e outra vez a Corbacho. Aí vai Andrés, forza Andrés, mete a man Víctor Sada. A pelota solta será para Brines. Sí. A Brines, chega Pumprala. Ollo con Pumprala, está no chan. Víctor Sada recuperou Pavel Pumprala. O lanzamento de Andrés en rebote. Vaya triplas en rebotes en nada. Sí, que partido, agora o Barcelona volveu o partido tamén a través da defensa. A entrada de Víctor Sada aumenta moito o nivel defensivo. Víctor Sada. A Brines para Lorbeck. Lorbeck con Kendall. Ahí está Lorbeck metiéndose en un problema. Acaba sacando para Sada. O balón complicadísimo de Sada. Toca a Ingels para Tomic. O lanzamento acaba posesión. Enmarañouse o ataque do Barça. Pumprala para Kendall. Parase Kendall, ten diante a Tomic. Pumprala, saca, balón aberto, a tripla de Andrés que mete para Maisley. Hay que tirar, alguén ten que tirar e hai falta. No, aguantou moi ben Tomic a Maisley. Pero inteligente Andrés, acababa de fallar unha tripla, elixiu balón interior a Maisley, o que pasa que Maisley non conseguiu solucionar un contra Tomic. Bueno, pois partido parado no SAR, parcial de 9-8 neste terceiro cuarto para Blues Monbus, 38-41, marcador xeral. Tempo morto na cancha, tempo para seguir repasando marcadores. Está gañando no último minuto por 12 CAI de Zaragoza. Murcia está perdendo por 3 no seu partido con Bilbao, partido prácticamente acabado. E Gran Canaria está gañando por 4 a Estudiantes. Así están os marcadores nesta xornada de domingo, que a máis resistra a derrota do líder, do Real Madrid, por 9 puntos ante Valencia. Talle a pasar factura seguramente ao Madrid, o mesmo que ao Barcelona e onte a Baskonia, que estivo moi perto de perder con Valladolid. O feito de estar en playoffs de Euroliga. Acabou a fase regular de Euroliga, empezan os playoffs, están en dúas competicións ao mesmo tempo, pero a máis importante agora mesmo seguramente para Madrid e Barcelona é o playoff para poder estar na Final Four, ¿no? Tito, falabas ti antes do que está facendo o Barça nos últimos minutos, conseguindo transicións máis doadas, máis rápidas aí con Víctor Sada. Sí. Que máis apuntes, que máis cousas ten que corregir Blues Monbus? Por onde pode estar no que queda a victoria do conxunto galego? Necesita anotación, está con unha anotación moi baixa. Necesita que aparezan máis xogadores como que fixo Corbacho, con seus tres triplas na primeira parte. Que apareza Diguar, que apareza Pumprala, Kendall. Necesita puntos.
agora mesmo, porque a defensa do Barcelona volveu outra vez a impoñerse. En defensa está moi ben, o Blusense está a parar ben o ataque do Barcelona, tal vez necesita máis xerar máis puntos en ataque. Pois move de fondo Abrines para o Barça. Outra vez a Zoa, 2.56. outra vez a Zoa Pres despois. Víctor Sada, De saque Abrines. de fondo. Abrines de nuevo para Víctor Sada. Cruza campo Víctor Sada. 17 segundos de posesión para Barcelona Rigal. Abrines. Wallace. Cambios, Wallace, Víctor Sada. Cambios en todos os bloqueos. Sada con Hamel. Balón para Abrines. 6 segundos. Abrines tendiante de la Kendall. Ahí está Kendall, Abrines. Bueno, qué maravilla de Abrines. Acaba fallando. En un rebote y falta de Hamel. Fallou máis fácil. Sí. Eu creo que xa viu tan fácil que quiso hasta lucirse na extensión. Fallou máis fácil. É que na defensa de cambios, a defensa tácticamente está moi ben preparada, moi ben disposta, pero logo hai que parar o balón. O encargado de defender o balón ten que aguantar o un contra un. Bueno, tiña posición gañada Yagüey. Foi pouca cousa hai que decir. Sí. O lanzamento de Ingles que non entra. Polo Chan está Víctor Sada. Arranca Rafa Luz. Cambio na dirección de Blusense Monbus. O corte de Corbacho. O bloqueo de Hamel, balón para Corbacho. Ahí está Corbacho para Kendall. Kendall, sí, vale, muy bien, Corbacho. Vale a canasta de Livon Kendall y hay falta de Sada. Moi ben Corbacho, rodeando no bloqueo, indo cara adentro e aproveitando a axuda para dar un pase picado. Van a pitar a Yagüey. Sí, é que o Blusense está a defender. A ver si vemos ahí. No. Eu creo que era de Sada, ¿no? Sí, parece de Víctor Sada, sí. Blusense, Monbus está a defender moi ben. A pouco que empece a notar en ataque pode elevarse o partido, porque o tenga o Barcelona o tenga aí. 41-41 con ese adicional de Livon Kendall. 11 puntos para Kendall, 4 rebotes. Outra vez presión despois de Abrines, de saque de fondo. Yagüey, movendo Ingles, marca xogada Víctor Sada. 2 minutos para chegar ao último cuarto. Sada diante del tenga Pumprala, bloqueo de Yagüey, piden a continuación, balón para CJ Wallace. Wallace con Corbacho, ahí está Wallace, o lanzamento de Wallace complicado dentro. Canastra de CJ Wallace. Canastra de mérito, ten que traballar moito Barcelona para conseguir canastra, porque o cambiar en todos os bloqueos está a dificultar moitísimo o ataque de Barcelona. 11 puntos para Wallace, 11 para Kendall, máximos anotadores da contenda. Bueno, meteu a man Ingles, dan ya. Parece que despois a Barcelona, que tocou Corbacho. Sí, dice que despois. Mira, Hoyo ese despiste, balón para Ingles para Wallace, busca Tawa, falla. Bueno. Kendall no rebote. Rafa Luz. Un 33. Pide Hamel. Ahí está Hamel. Ayuda de Víctor Sada. Hamel frente a CJ Wallace. Saca para Pumprala. Pumprala para Kendall. Xogando con Hamel y Kendall agora por dentro. Blusense Monbus. Corbacho. A tripla de Corbacho. ¡Tripla de Corbacho! Triplazo de Corbacho en un momento importante. Moi ben xogado por Blusense Monbus, con moita paciencia, xogo de transición típico deles, bloqueos indirectos, e ao final apareceu Corbacho. Agora outra vez cambiando nos bloqueos. Joe Ingles. Wallace mete para Yagüey y hay falta de Pumprala. Quedara emparellado con Pumprala e aproveitou Barcelona esa circunstancia. Dalle explicacións ao banco, como dicindo pouco máis podía facer aí. Sí. Por certo, falando de triplas, bueno, leva 4 Corbacho, comezar esta xornada véndose apertado na clasificación dos triplistas da Liga. De Vries, o xogador de Manresa, está só a 4 del. De Vries anotou 2 onte e hoxe leva 4 Corbacho. Problemas para Wallace. Sí, Ingles, muy bien Wallace, a man de Kendall, axuda de Pumprala. Ollo que hai problemas no Barça. Ingles, ollo que se esgota o lanzamento de Ingles, o lanzamento que non Yagüey, e hai falta de Hamel. Hai falta de Hamel no rebote. Un amago está rescatando posesións aí no último segundo o Barça. Sí, é que o Barcelona está atascado en ataque porque non é capaz de atacar a defensa de cambios de Blusense Monbus. Pero claro, o rebote, bueno, penso que a falta de Yagüey. Sí, solta primeiro o brazo solta Yagüey. E logo, claro, unha vez que ten esa posición, Hamel é imposible. Despois pode ser que enganche, pero primeiro usa o brazo Yagüey. Segunda falta persoal na conta de Robbie Hamel, quinta de equipo. En bonus Blusense Monbus. La línea de persoal, Nathan Yagüey. Ofrece un 66% esta temporada. O lanzamento de Yagüey dentro. Un 76%, perdón, dicía eu. Sí, bueno, o partido sigue atascado. 44-44. Partido duro, trabado, moi táctico. A defensa de Blusense. Pero bueno, as defensas dos dous equipos están a impoñer os ataques. Segundo tiro libre para Yagüey. Bueno, pois anotou os dous, Nathan Yagüey. 44-45, últimos 45 segundos deste terceiro cuarto.
Qué emoción, qué partido estamos viviendo en Osar. Quedan 7 jornadas para conclusión de la Liga. Pavel Pumprala, balón de Pumprala para Corbacho. Pide un bloqueo Corbacho. Ahí sube Kendall. Oye, que va a ser Corbacho. Corbacho, balón de Corbacho a tripla de Hamel. ¡Tripla! Muy bien, Corbacho. Tripla de Hamel. Como dirigió, como manejó a orquestra Alberto Corbacho y a tripla de Robbie Hamel. 47-45. Bueno, unha última defensa e irse ao Claro final do que sí. terceiro cuarto por diante. Imos por ela. Ahí está Víctor Sada. Piden a continuación Yagüey. Balón para Abrines. Despiste de de Corbacho. Porta atrás. Canastra de Abrines. E que hubo un cambio e unha rotación defensiva en ese momento. Abrines gañou a espalda de Corbacho e anotou. Despistouse Corbacho. Partido empatado a 47. Tempo morto de Moncho Fernández. Parcial de 18-14 neste terceiro cuarto para Blues Monbus. Está facendo de novo o conxunto galego Tito un partido realmente magnífico, ¿eh? Sí, moi Fronte ao campeón que chega despois de gañar 24 dos últimos 25 partidos. Vamos a ver. Livo, bloqueas, ¿vale? Robbie, inbounds. Rafa, vas y vienes. Rafa, Livo, fuera. Juega. Para acabar. If there is nothing, listen. If there is nothing, because Rafa can receive. Livo, quick. Same thing. ¿Ok? Rafa va y viene. Balón a Rafa, Livo fuera. Atacamos. Move! When I drive, move! E dúas opcións. A primeira de Rafa Luz, se non pode. Bueno, pues Sería Livon Kendall. son 5 segundos los que ten Blues Monbus para esa última xogada. Son suficientes, chegan para atravesar a pista. A todo isto, público do Sarse, os que tapan vostedes de fondo tratando de presionar a los colexiados. Ahí está esa última xogada con esa acción de Abrines. Rafa Luz, en vivo Rafa Luz, balón para Corbacho. Corbacho, bueno, o que tirou aí Corbacho. Sí, bueno, ben defendido, Y esto acaba. Acaba o terceiro cuarto. De momento está aí na pelea Blues Monbus. Quedan 10 minutos para facer de novo outra fazaña esta temporada. Bueno, pois imos entrar no pabellón do Sar no momento da verdade. Últimos 10 minutos. 10 minutos para saber se Blues Monbus tumba de novo, como fixo na primeira volta o campeón. E é quen de apañar a 15ª victoria que o deixe nunha boa posición despois das derrotas de Juventud e do Unicaja. Vendo de que tamén está perdendo Estudiantes, pois nunha boa posición de cara a afianzar ese 8º posto da clasificación. Desde logo paso un reforzo anímico importantísimo, pois sería ganar o Barcelona 2 veces na mesma liga, Sí, señor. Pero bueno, queda o partido empeza 0-0 outra vez. Queda máis difícil, bueno. Bueno, vamos a ver o último cuarto. De momento a defensa de Blues Monbus está a controlar ben o ataque de Barcelona e viceversa tamén o Barcelona. Decía Moncho na previa que quería un partido igualado con posibilidades ao final, pois mira, aí o ten. Exacto. Balón de Corbacho, Hamel, pedindo a chegada de Pumprala, recibe Pumprala, mete a man a Abrines. Kendall xugando de 5 contra Yagüey. Balón de Pumprala, Hamel, o lanzamento de Hamel, nada, rebote para Yagüey, tocou Kendall, manexerá Barcelona Rigal. Partido acabado en Zaragoza, CAI 86, Lagunaro 74. 15ª victoria para o CAI, Murcia 77, Bilbao Basket 80. Y en xogo, Gran Canaria 42, Asefa Estudiantes 39. Víctor Sada, Sada para Wallace. Ingles, observen dentro a Yagüey que está apartando unha e outra vez a Hamel. Ahí está Yagüey, o lanzamento de Yagüey, non. Rebote para Pumprala. Sí, o Barcelona buscou, pero Yagüey non resolveu, aguantou ben Hamel 1 contra 1. Rafa Luz, Hamel con CJ Wallace. Pumprala con Wallace, vai forzar Pumprala. Meteu a zapatilla por aí Yagüey, creo que foi. Cambiaran o bloqueo directo, entón atacou ao pivot. 9 minutos, 2 segundos por diante. 47-47. Rafa Luz, balón para Kendall, y hay falta. Vale a canastra de Livon Kendall y hay falta de Yagüey. Ao xugar Kendall de center contra Yagüey, isto o vai a explotar moito, encaralo e xugar co balón ao chan 1 contra 1. Sorri Yagüey, segunda falta para Yagüey. Tiro libre adicional para Kendall. Isa, bueno, eso que distinto é unha parte da historia. A outra podemos vela tamén no rebote, non? No sentido de que o Barça vai ter aí vantaxe. Sí, pero bueno, cada un ten que explotar as súas ventaxas, ¿no? A ventaxa de Blues en ataque é Kendall atacar a Yagüey, porque Kendall é un xogador que de cara xoga moi ben
Jagüey é un defensor un pouco máis lento. Mira, Brines, a man por detrás de Corbacho, recupera ahí Rafa Luz, balón de Rafa para Corbacho, a tripla de Corbacho, ¡3! 3 de Corbacho, tripla de Corbacho para dar a máxima diferenza do partido para Blues Mombus. 53-47, outra a vez bancada do Sal vai se vir abaixo. Outra vez a defensa de Bluesense, conseguindo recuperar un balón. Rafa Luz era Víctor Sada, saca falta de Kendall. Sí, cambian, é que Bluesense cambia. Terceira de Kendall. Víctor Sada tratou de atacar a Kendall. Terceira falta persoal de Livon Kendall. E aí está a tripla de Corbacho, que rápido arma aí o tiro. Sí, é que como con Corbacho, sobre todo nos balances defensivos, hai que ter moitísimo cuidado, por eso Pascual non quere que o Bluesense corra, non por anotar mellor bandexas, sino por conseguir tiros liberados para xente como Corbacho. Move de fondo Víctor Sada. Balón de Sada, Wallace para Oleson. Y de dentro Jagüey, aí está Jagüey con Hamel. Outra vez, sí. Vai percutir Jagüey, saca para Oleson, a finta, pica Púmprala, e falta de Púmprala, le vale. Ben xugado por Oleson e por Jagüey. Como reequilibrou aí o corpo Oleson para acabar lanzando. Sí, porque anotar diante de Púmprala, ademais, non é nada doado. Está claro que o desequilibra Púmprala, pero como acomoda o corpo dentro do desequilibrio e saca o tiro ese tan sensacional. Aí está, mira. Como corrixe. Xugador moi potente tamén Oleson, con moi boas pernas. No adicional, Oleson. 53-50, 8-24. Pavel Púmprala. Balón de Púmprala para Kendall. Kendall triangula con Rafa Luz. Kendall para Rafa. O bloqueo de Hamel. Kendall, Púmprala. Manda Ingles. Oye, a Ingles. Outra vez atacará Kendall. Exacto. A piques de facer la falta Jagüey. Aí está Kendall meténdose en un problema. Acaba perdendo a bola Blues Mombus. Sí, agora aguantou ben Jagüey, aparte que se esgotaba a posesión. Víctor Sada. Aí está Sada diante del Rafa Luz. Busca o seu lado esquerdo Sada, o lanzamento non, rebote para Kendall. Debe así rebotes Kendall. Rafa, balón de Rafa para Hamel. Falta de Wallace. No, pisou a banda. Sí. Ou falta, a ver quen digan os colexiados. Aplaude Pascual. Sí, parece que falta, sí. Parecía que o árbitro pitaba que que pitaba liña, sí. Sí, o árbitro de fondo. No, pero no. No, falta de Wallace, sí. Outra vez ben o Bluesense chegando en transición antes de que a defensa do Barcelona este ben asustada. Balón de Kendall. Sae Hamel, recibe Robbie, a finta de Robbie, pica Wallace, puede haber falta, eu creo, de CJ Wallace. Será balón de fondo para Blues Mombus. A mí parece que falta por lo mesmo que a situación interior de Wallace. Ou é falta ou o saque de fondo é para o Barcelona. Mira, espera que a ver se corrixen. Sí, é que o saque de fondo penso ou é falta ou o saque de fondo é para o Barcelona. Sí, danllo Barça. Sí. Corrixen en danllo Barça. O que fora tal vez falta. Falta de Wallace, eu creo. Sí. Víctor Sada para Oleson. Oleson quedó con Kendall. Sada buscando dentro a Jagüey, que está con Púmprala. Trata de anticipar Púmprala. Ahí está Sada, balón de Sada para Wallace. Pica Hamel, la suspensión, o lanzamento y a canastra de Silla y Wallace. Sí, tal vez o mellor anotador. Tal vez, ¿no? 13 puntos. 13 puntos para Wallace. Máximo anotador de Barcelona. Con 15 está Corbacho y 14 Kendall en Blues Mombus. Berros de Obradoiro. Púmprala con Abrines, penetra Púmprala, saca ya falta, perdón, a Ingles. No, Ingles a cuarta. A Ingles, sí. A cuarta de Ingles. Con 4 está Oleson. Y él. Ahí está de nuevo una situación muy semejante a de Wallace, que veníamos reclamando en la jugada anterior. Sí. Move de fondo Rafa Luz para Blues Mombus. 7-0-3. Aún. Balón para Corbacho. Kendall, busca solucións Kendall, a piques de perder Kendall, aí está Kendall, saca o gancho Kendall, chega Hamel, mete a man Wallace, Hamel, non pode, non hai falta, indican os colexiados. Víctor Sada. Bueno, o público ahora se vai a pedir todas, Aí está Sada, rompendo a Rafa Luz, sí, vale a canastra de Víctor Sada e hai falta de Rafa Luz. A defensa está tácticamente moi ben plantexada, pero hai que aguantar, volvo a insistir, os uns contra uns. Unha cousa, Tito, estamos vendo que está moi pegado Rafa Luz a Víctor Sada. Sada é un xogador explosivo, sabe, polos dous lados. Igual non ten tanto tiro. Non é mellor darlle un poquinho de metros, flotalo un pouco, apostar por eso antes que pegarse tanto? Sí, para defender ben hai fundamental coñecer a quen defendes, non? Non é o mesmo defender a Marceliño que defender a Sada. É que estamos vendo que o está rompendo. Sí. Bueno, agora foi un erro claro defensivo, pero bueno, un erro en moito tempo, é dicir, tampouco a defensa do Blues está moi ben, que ten que cuidar é un contra un.
Ahí está moviéndose Corbacho, balón para Hamel, el lanzamiento de Hamel, la pelota que non salto, rebote para Kendall, Kendall para Hamel. Sí, muy bien Kendall. Outro rebote máis para Kendall, van 7. 27 para Blues Esmonbus por 22 do Barça. 53-55. Está mandando campeón Osar. Rafa Luz, balón para Corbacho. Sí. Mete a Man Oleson. A tripla de Corbacho. Bueno, Corbacho xa Outra vez rebotea rebote Kendall. Que está máis rápido que Jagüey no rebote, como sabe, ven de cara. Sí, hai espazos abertos. Pavel Pumprala. E outra vez bloqueos para Mira Corbacho. Corbacho con Oleson, balón para Corbacho. Hai falta para agora Oleson. conseguiu. Bueno, pois vaise a bancar, vaise o banco Oleson. Sí. Será a quinta de Oleson e isto en principio, na teoría, é unha boa nova para Blues Esmonbus. Pois sí, ademais o ataque inteligente por parte de Blusen, sabendo que os aleiros están os dous con 4 faltas, continuos bloqueos para os aleiros, ¿no? Sí, que busca aí Corbacho, como Claro. sabe de onde ven, colle o balón. E vai buscalo. E vai buscar a trayectoria. Vai buscalo, sí, moi ben. Bueno, pois tempo morto na cancha, parcial neste último cuarto de 6-8 para o Barcelona, Rical. Está o partido realmente aí no aire. Está o partido realmente, bueno, extraordinario, moi O partido, emocionante. por un lado está atascado, non é un partido igual espectacular en canto a anotación, non hai moito contraataque, moitos triplas, canastas espectaculares, pero está intensísimo e moi emocionante, moitas alternativas no marcador. Foise o Blusense a 6 puntos, agora un parcial do Barcelona volve a poñerse por diante. Partido emocionantísimo, as defensas estánse a impoñer aos ataques, pero o Blusense, penso, tamén, o comentaba Moncho antes do partido, está o partido onde quere. Eu creo que se a Moncho lle plantexan este escenario onte, así non sen problema ningún. Sí. Vamos, encantado. Están a favor do ambiente, os xogadores importantes, Oleson xa fora, Ingels con 4 faltas, defendendo moi ben os balóns interiores. Sí. Tal vez o único eses uns contra uns de fora cara dentro, pero bueno, está a dominar o partido defensivamente. Sí. E bueno, ten muitísimas opcións de levarse o partido, En Canarias, Herbalife está gañando por 11, 56-45 a Estudiantes, acabándose xa últimos segundos do terceiro cuarto. Por certo, como lles dicía, final de partido o que nos agarda trepidante. E a semana que ven o que temos por diante. Ás 12 da mañá comezaremos cun Barcelona Herbalife Gran Canaria e ás 12:40 conectaremos con ese compromiso do Blues Esmonbus diante do Real Madrid. Aí estaremos co compromiso de Blues Esmonbus e sen perder de vista o partido do Barça. Unha xornada foi realmente moi difícil en canto a nivel de baloncesto en Europa. Sí, pero bueno, o Blusense que se poida superar, vamos. Sí, você vai xogar contra un Madrid que ven de xogar o playoff de tamén pode de Euroliga, entonces tamén é unha situación, bueno, o Madrid é o Madrid, pero bueno, non está mal xogar neste momento contra eles. No, mira, o sea, acaba de perder en Valencia. Sí. Saca Corbacho para Blues Esmonbus. Balón para Kendall. Kendall con Rafa. 5:50. Kendall, Rafa. O bloqueo de Hamel, balón para Kendall. Ahí está Kendall buscando a Jagüey. Outra vez intentando moi ben. Vale a canastra de Livon Kendall e hai falta de Jagüey. Esta é unha xugada que fai o Blusense que podían esperar a salida de Corbacho con un bloqueo, pero elixiron o balón a Kendall para xugar de cara contra Jagüey, ¿no? É unha xugada seguro que falada no tempo morto, aí o vemos. Xugador máis lento e moi ben aproveitado por Kendall. Un dos xogadores que mellor saca faltas na Liga Endesa, Kendall. Está nesa clasificación pois na parte alta e está entre os 10 primeiros. E xugando de máis center. faltas saca, o se leva 6 xa, claro, xugando 6 faltas. Claro. E outra vez a presión. Aí está Sada, balón para Brines. Tiro libre, en Sada que sube con el Corbacho. Ahí está Víctor Sada, ese 2-1, mete a man por aí Diguar, balón para Barça, para Sada. E agora cambiarán entonces os bloqueos. 14 segundos de posesión. Ahí está Sada buscando bloqueo de Jagüey e de Wallace. Continúa Sada. Sada que mira para Wallace. Wallace que non se entera, non sabe onde ten que estar. Acaba tirando Víctor Sada e vai unha pedra. Toca Hamel. Unha mágoa ao rebote porque dende logo a defensa perfecta. Está tendo problemas Hamel no rebote. É máis baixinho que Wallace, que Jagüey, que Tomic. E aí sí que se está notando con problemas Hamel. Parte este rebote foi moi largo. Saiu moi cara fora. Bueno, tiña ventaxe ao atacante. Move Sada. Jagüey. Víctor Sada, 56-55, un arriba Blues Esmonbus. Outra vez cambios en todos os bloqueos. Wallace. Abrines, perseguido por Corbacho. Agora Rafa Luz estaba despistado. Balón para Ingels, a tripla que boa, tripla de Ingels. Anota Joe Ingels, 56-58, menos de 5 minutos. Bueno, Obra necesita puntos, porque en defensa, bueno, máis ou menos está moi correcto. Balón para Kendall. Va a buscar ahí otra vez a Jagüey, sí. O reverso de Kendall. Reacciona rápido de pes Jagüey. Rafa Luz.
No cambio con Yagüey. Acaba sacando para Hamel. Hamel, 6 segundos. Rafa, tripla ante Yagüey. Nada. Balón para o Barça, para Brines. Bueno, a defensa do Barcelona tamén unha cousa parecida a defensa do Blusens, cambiando e aguantando ben os seus contra uns. Víctor Sada. Outra vez o Hamel cambio. con él. Wallace, Ingels. Ingels, axusta defensa. Blusens Mambús. Wallace mete a man Corbacho. Wallace que busca dentro, acaba sacando para Sada. Pase extra para Ingels, a tripla que boa. Tripla de Ingels. Non esgotábase o tempo de posesión. Xugou moi ben o Barcelona, provocou o 2 contra 1, sacou o balón fora ao cual hacia a Sada e despois Pues son 6 puntos consecutivos de Ingels. 5 arriba o Barça. Wallace xugou moi inteligentemente. Cando veu chegar o 2 contra 1, balón fora. Ahí está Hamel. Y hay P. Indican P de CJ Wallace. Pues menos mal, porque quedaban 6 segundos. Mal, sí. Pero bueno, Joe Ingles con estas dúas triplas sacou pa diante o seu equipo. Aunque tú decías, os dous en defensa están máis ou menos apañados, Claro que necesitan puntos. Y ahí está encontrando en este momento a Ingels o Barça. Apareceu Ingles e marcou a diferenza. Volve Tomic, séntase Yagüey. Proponlle outra estrategia. Agora mesmo o partido no xogo interior o Barça a Moncho. Diguar. Rafa, a tripla de Rafa. ¡Tripla! Quedaban 3 segundos. Tripla importante de Rafa Luz. Muy importante. Volve a meter o Blusens claramente no partido. Ingels perseguido por Corbacho. Agora xusta con Kendall. Blusens Monbús. Balón de Abrines para Tomic. Asistencia de Tomic, canastra de Sada. Isto fai moi ben Sada. Moitas veces nos partidos corta por a línea de fondo e o volveu a ver moi ben. Es que o seu defensor foi facer a axuda a Tomic, claro. E aí ao non chegar que a defensa de Rafa cambios Luz queda libre. A defensa de cambios, cando chega o balón ao poste baixo, o mellor queda emparellado un pequeno con un grande, fai falta unha axuda, ¿no? Ahí está Moncho Fernández. En el triple cambio quedes tú con el 5, ¿de acuerdo? Vale, mira. Claro, que ten que haber un triple cambio A ver si defensivo. somos capaces de jugar ahora. We are able to run first down. Vale. Pero si no. Pecho uno, acordaos. Una vez, bien, ya está. Go. Pin down. Pin down. They are switching. Sí. No. You are the 5. You are screening. And go. If they switch, okay, ask for the ball. We can pass to you. Your screens, Alberto Orbe. And remember, there is nothing back screens. And this situation. Hey, set the screen. And ready. If you don't got nothing when past you're the doing screen, that, you can play and they one are of ready to those switch plus one. attack with the flash. Vale. Hey, Por ahora, first down now, and then pecho. Se estaba a falar, bueno, aparte de que cando que falamos, non, nos cambios defensivos despois tratan de non quedar emparellado un pequeno con un grande dentro, por eso falaba do triple cambio. Pero despois tamén falar do ataque do Blusens. Blusens necesita puntos, porque esas dúas triplas de Joe Ingles separaron moito a Blusens, que está en 59, necesita anotar. 3-15, 4 abaixo. En bonus o Barcelona. Detalle tamén importante. Balón para Diguar. Bloqueos para Corbacho. Ahí está Corbacho tratando de enganchar a Ingels. Balón para Corbacho. Con cabeza Corbacho. Balón para Hamel. Andrés Rodríguez. Ahí está de nuevo base titular. Balón para Kendall. Queda liberado. Lanzamiento de Kendall. ¡Tripla! Pues sí. Tripla de Kendall. Quedaban de nuevo 3 segundos de posesión. Anota Livon Kendall. Está moi importante. O defensor de Corbacho foi pegado a él. Unha pequena axuda do pivo. Aproveitou moi ben. Por certo, hoxe, duelo importante. Kendall Wallace. Especúlase coa posibilidade de que Kendall substitúa a Wallace a temporada que ven no Barça. Acaba contrato Wallace. Ese foi o rumor dos últimos meses. Ataque importante agora, pode poñerse por diante outra vez Blusens. Andrés Rodríguez, balón para Corbacho, 62-63. Ahí está Andrés con Sada, balón de nuevo para Kendall. Solución Kendall, 5 segundos. Kendall, la suspensión de Kendall, esa non entra, ese rebote, imposible para Hamel, captura Brines. Aguantou Ben Tomic, forzou o tiro e non entrou. Marca puño Víctor Sada, 2-13, agora hai que defender. Sí, o partido está... Ingels. Pa calqueira dos dous. Sada, arranca Tomic, balón a continuación para Tomic, quedó con Hamel. Ahí hay un sí que mundo de facilidades para Tomic. Tomic si recibe aí, si consigue recibir aí, casi prácticamente imparable. 62-65, menos de 2 minutos. Balón para Corbacho con Ingels. Andrés. Cambios outra vez na defensa tamén. Atención o cambio, quedó Corbacho con Wallace, balón para Corbacho. Hay falta de Wallace.
Están a cambiar tamén, Wallace cambia Terceira. nos bloqueos para Corbacho. Serán tiros para Corbacho. E un tema tamén a non desbotar. Está en bonus o Barça, o Sí. que está costando anotar no día de hoxe. Sí, importante, sí. Primeiro tiro libre para Alberto Corbacho. Dentro. E o cuarto xogador máis fiable da Liga, Corbacho, desde a persoal. Sí, bueno. 92% de acerto. Kendall está en 20 puntos, Corbacho en 16-17, son os dous xogadores seguro destinatarios do balón. Sí, señor. 20 puntos, 8 rebotes, Kendall. A subíos, a pupos nos Sar para conducción de Sada. Sada para Abrines, Abrines para Ingles. Sí, Y de outra dentro vez Tomic. Sí, pero Aí agora ten moita vantaxe con Hamel, acaba sacando para Abrines. Abrines. falta de Diguard, penso. Na recepción anterior de Tomic estaba lonxe do aro, fora da pintura, aí é menos peligroso. O que me chama a atención é que está Kendall con Wallace e Hamel con Tomic en defensa. Bueno, pero é que están a cambiar en todos os bloqueos, entón, bueno, os emparellamentos en realidade aí. E agora corrixen, agora sí que está Kendall con Tomic. Sí, pero bueno, cando hace un cambio volven a cambiar. Sí. Víctor Sada. O lanzamento de Sada. Esa non entra, ese rebote importante para Hamel. Ataque importante agora. Agora sí, minuto 10, oportunidade de poñerse por diante. Indica a xogada Moncho e aí está marcando Andrés. E o momento da verdade. Blue Saints Monbus trata de tumbar de novo campeón. Claro que pode. Andrés Rodríguez. Sae Diguard de bloqueos. Ahí está Diguard perseguido por Abrines. Balón para Hamel, o lanzamento de Hamel. ¡Canastra! Uf. ¡Canastra de Robbie Hamel! ¡Qué bonita Nata Hamel! Un arriba Blue Saints Monbus. Moi ben Hamel, despois de bloquear a salida de Diguard, abriuse e conseguiu anotar unha canasta. Esta defensa importantísima. 50 segundos. O partido está para homes. Ahí está Ingles. Ingles para Wallace. Wallace para Tomic. Tomic fronte a Kendall. O lanzamento de Tomic. Que ben o fai Tomic. Canastra de moi ben. Tomic. Conseguiu progresar cara a pintura. Aí sí que perigosísimo. E agora hai que anotar. 66-67. 30 segundos. Dúas posesións. Anotar e defender a do Barça. Outra vez bloqueos Andrés Rodríguez. para Diguard. Atención a Hamel. Balón de nuevo para Hamel. Ahí está Hamel. Hamel. O lanzamento de 3 de Hamel. ¡Tripla! ¡Tripla! ¡Tripla de Robbie Hamel! ¡Triplazo de Hamel! Benza baixa bancada do Sar. Triplazo do Hamel. 69-67. Una última posesión para o Barça y esto está increíble. A ¡Qué inteligencia. partido! 22-20 neste último cuarto. Sí, E sí. a bancada do Barça que non dá crédito. A piques de novo de tumbar o campeón. Estaba a decir a inteligencia de Andrés de buscar a Hamel, que acababa de anotar, estaba enchufado, buscar agora, antes de anotar a de 2, agora de 3. A ver qué diseña Xavi Pascual. Tenemos que jugar leyendo lo que haya, tanto para un tiro de 2 como para un tiro de 3. ¿Vale? Pero porque Vamos a defensa- a jugar lo siguiente. Que non sabe que vai facer obra. Pero hay que pasar el balón a quien esté solo. Lo están a cambiar na defensa, rotacións. Cuentas abajo 5. Sale. Vas y miramos interior. No jugáis pick. Hay que ganar interior. Y después, a partir de ahí, 1 contra 1, se cierran in out, tiro y se acabó. Salida de presión con Víctor, Vamos. Bueno, pues está claro. Por un lado, non sabe moi ben como vai defender Blue Saints Monbus, pero que busquen dentro. Non quere ningún tipo de xogada de bloqueo de continuación, que busquen dentro esa vantaxe e a partir de aí, Sí, un dentro busca- fora ou que busquen un tiro. Acaba de anotar Tomic dentro, van a Eso é o buscar que a queren. Tomic e triangular polo poste alto. Non quere bloqueos directos porque vai haber cambios. Despois leer neste tipo de defensas hai que leer onde Sí. está, se hai un xogador solo, se hai unha ventaxa. Claro que leer con estes segundos que quedan e indo por debaixo no marcador non é tan fácil, Bueno, Penso agora, eu, non, Tito? Ti Sí, sabrás mellor que a min. É difícil, pero bueno, son moi bons xogadores. Mira, 17 segundos. Balón para Tomic. 69-67. E unha falta. Agora hai bloqueo e buscarán interior para Tomic. Ahí está Ingles, buscan a Tomic. Eso es lo que pedía Xavi Pascual. Balón para Tomic con Kendall. Ahí está Tomic. Non vale. Non vale. Uy, cuidado con Tomic que lle acaba de dar aí un golpe. Non vale a xogada. Está anulada de antes. Hai falta de Kendall. A ver, a Penso tiros que ben para pitado. Tomic. Penso que ben pitado porque a falta é abaixo. A falta, sí, mira. Foi bastante abaixo. Mira, como vemos. O golpe. O golpe foi duro, Non é ninguna tontería que che dea un golpe, un tipo de 2 Vamos a 16 ver. como Tomic. Aí Aí hai falta. pitan. En ese momento se anula a E aí falta. está o golpe. Bueno, como ves a xogada? Dubidosa, Dubidosa, bastante, ¿verdad? Sí. Porque aí que... Pero bueno,
Aí é cando pitan a falta. Bueno, é que aí é a falta. Si pitan a primeira, sí que despois hai un movimento despois de... Pero bueno, podería dar a falta, a verdade que podería dar a canasta perfectamente. Mira. No, 2 más 1 2 máis 1 dan ou non dan esa No, canasta? o árbitro anulou a canasta. Sí. Sí? No. Solo nos queda un. Vale. Mira. Es que sigamos. Sacan de aquí, sacan de fondo. Sí. Vale, mira. Aspas y motion. Pintando. Que Blues non está en bonos. Entón, si non Sí, foi están os canasta... dous en bonus, Creo que están os dous en bonus, sí. Angón. Mira. Entón está a falar... Están os dous en bonus, sí. Entón está a falar do ataque seguinte. Of the big guys, eh? Of the big guys. If the big guys are behind. Bueno, vamos a ver. Vamos a ver si nos damos conta do que pasou. Se deron ou non validez a canasta. Claro. En principio parece que non a deron, pero vendo a reacción do público... Claro, non é comprensible, ¿no? Porque Sí. se anulou a canasta, desde logo o xesto do árbitro foi clarísimo, anulando a canasta. 69-69, pois deron validez. Deron validez a canasta Sí. o outro árbitro. Bueno, e aí ese enfado e eses berros. O lanzamento, Tomic, ollo con ese balón para Bueno, Kendall. hai unha Quedan última. 6 segundos. Vamos, Kendall, vamos. Non hai tanto que mirar. Corre Kendall, balón para Hamel. Hamel, levántase, Hamel. E haberá prórroga. Sí, non entendo por que Kendall non lle deu o balón a Andrés, que Tardou lle estaba moito, pedindo, sí. sí. Quiso facer de base, digamos, buscando ao compañeiro adiante. E bueno, con respecto á última canasta que un árbitro anulaba, seguramente outro deu a canasta, bueno, non é estrano, é dicir, levanta o balón no mesmo momento que fan a falta, pode ser, De todos os xeitos, o que me chama a atención é que o colexiado que apita, que teóricamente o que mellor Claro. colocado está, Sí, di que non é válida esa Pero además canasta. o di claramente. No, é que é moi claro, está a 2 metros. Sí. Ve a xogada, ve a man de sei. Kendall. Non sei. Aí bueno, é que venga a 2 metros e di non claramente. Sí, non sei por que ten que vir outro a desdecilo. Que ademais está vendo a xogada máis de costas e máis Sí. lonxe. Pero bueno, 5 minutos máis de baloncesto, ¿no? Dende logo o partido xa estaba dende hai tempo para calqueira dos dous. O Hamel fixo valer moi ben as súas ventaxas, asumiu a responsabilidade con 2 tiros abertos claros, e o Barcelona buscou a Tomic dentro as 2 veces. Bueno, son 2 cousas distintas, cada un aproveitar as súas ventaxas. Bueno, vamos a ver estes 5 últimos minutos. Bueno, pues a gozar destes últimos 5 minutos. Bueno, estes últimos, veremos dos seguintes Bueno, 5 veremos. minutos. En principio, a teoría di que o Barça ven de xogar Euroliga, que ten outro compromiso o martes, que ten fora xa do partido a Oleson con 5, que con 4 Ingles con 4. está Ingles, tamén ollo en Blues Monbus, que están con 4 Kendall e Diguar. Bueno, non sei como ves este partido novo que comeza ahora con 5 minutos, Bueno, Tito. Barcelona tratará de aproveitar a súa ventaxa con Tomic no poste baixo. Aí a defensa de Bluesens vai ter que facer pois axudas e tratar de traballar aí. Bluesens xugando con pivos abertos, tanto Kendall xugando de 5 como Hamel de 4, tratarán de aproveitar tamén eses tiros e a ver se aparece algún tirador, ¿no? A ver se aparece Corbacho, a ver se aparece Diguar, e poden marcar un pouquiño a diferenza con algún tiro. Bueno, veremos tamén se Moncho sigue apostando por esa dupla interior. Sí, vamos a Kendall. ver, porque está Meiri no banquiño, que tamén podría... Sí, é o que dicía eu, se Sí, sigue sí. apostando por esa vía ou volve Maisley. outra posibilidade. En principio, seguen Kendall e Hamel. E siga a defensa de Bluesens con cambios. Ahí está Abrines, balón para Ingles. E Ingles con outra vez Corbacho. Barcelona Buscan insistindo a Tomic. Sí. Tomic aí con Diguar, que ten 4 faltas. Balón para Abrines, saca Abrines para Sada. Ollo que quedan 7 segundos. Balón para Tomic. Tomic con Kendall, con 4 faltas Kendall. Meta pan Kendall. Tomic, balón para Sada. Sada que penetra, balón para Abrines e acaba. Gran defensa de Blues Monbus. Outra vez é que Aí Barcelona- xogando o seu tipo. Kendall aguantou con 4 faltas. Posesión pro conxunto galego. Barcelona non consigue, se o Bluesens consigue aguantar os uns contra uns, despois tácticamente non é capaz o Barcelona de conseguir ninguna ventaxa. 4:30. Andrés pedindo que veña Corbacho. Corbacho para Hamel. Hamel para Diguar. Berros de agora- Obradoiro no SAR. Andrés.
7 segundos, hai que mirar aro, miran para Corbacho, aí está a tripla de Corbacho, 3! Esperou moi ben Corbacho. Corbacho. Esperou moi ben o bloqueo, aguantou moi ben e saiu atacando a Ingles con 4 faltas e moi ben Andrés tamén leendo a donde ten que ir o balón. Medindo moi ben o tempo do movimento de Corbacho. Sí, esperando. 6 triplas para Corbacho, 20 puntos. Aí está Tomic. Uy, que falta de Kendall, que quinta falta de Kendall. Bueno. Eliminado Livon Kendall. Muy buen partido de Kendall, Sí, señor. Dando ese paso a fronte que pedíamos al principio. Sí. Jugador franquicia, jugador referencia. Sí, en este partido ten que estar ahí. 20 puntos, 9 rebotes, 21. 6 faltas recibidas, 21 de valoración, una asistencia, boas porcentaxes e gol de Maisley. Sí, bueno. É unha acción Recibido distinta. con ovación. Maisley tratará seguramente de buscar máis perto do aro, pero tamén o Blues Monbus gaña en intimidación, gaña en rebote, probablemente. Falla Tomic. Bueno, Confiamos, claro que sí, en Salah Maisley. Gran ovación tamén na súa E retirada logo, para Livon Kendall. a posibilidade dos dous aleiros que ten agora mesmo na pista blusens, que son Diguar e Corbacho, dous tiradores. Anota ante Tomic. 72-70. 14 puntos para Tomic. Adornados a máis con 8 rebotes. Andrés, balón para Hamel. Hamel para Corbacho. Sí, Tratando Sada, de buscar a Andrés, que está enganchado ahí con Sada. que non quere que reciba porque agora 11 segundos. Balón para Hamel. Hamel con Wallace. Momento rápido. Lanzamiento de Hamel. Non. Rebotea Tomic. a defensa de Sada impediu que recibira Andrés e que saíra con timing o tirador de bloqueos. Víctor Sada. Ofrece bloqueo Tomic. Ahí está Sada. Balón para Wallace. Abrines. Pide de nuevo Wallace. O lanzamento de Abrines. Bueno, bueno, que triplazo tremendo de Abrines. Sí, é que o Barcelona ten que atacar así, porque como hai cambios en todos os bloqueos, non están a conseguir ventaxes, é o xogo de 1 contra 1, tratar de gañar a ventaxe no 1 contra 1. Primera tripla no partido de Abrines. ¿Y en qué momento? Andrés Rodríguez buscando desesperadamente a Corbacho. Muy Hay ben, que Andrés. inventar outra cousa. Marca peito Andrés. Busca de nuevo a Corbacho. O bloqueo de Maisley. Ahí está penetración de Andrés. Falta de Tomic. La mágoa. Buscaba xa o pase por arriba, Sí, eu creo, sí, por sí, elevación para Sí, Maisley. a outra solución, cando os tiradores non salen liberados dos bloqueos, bloqueo para Andrés Ahí está. A falta. e sacou unha falta importante. Tiros libres para Andrés. Tercera falta ante Tomic. Volve Marceliño. Sí, a mí extrañábame que non tivera antes na pista, porque ante a falta de a necesidade de puntos de, sí, agora con 2 bases, pero a necesidade de puntos do Barcelona, Marceliño é un xogador máis anotador que Víctor Sada, que se estaba atascando bastante en ataque. Segundo tiro libre para Andrés Rodríguez. O segundo de Andrés dentro. 5 puntos para Andrés Rodríguez. 8 asistencias. Marceliño Huertas. Menos de 3 minutos. Sigue mandando Blues Monbus. Abrines. O bloqueo de Tomic. Ahí está Abrines. Outra tripla que boa. Tripla de Abrines. Bueno, apareceu, ademais é un xogador moi novo, bueno, é verdade que ven de anotar 21 puntos contra o Maccabi, pero asumiu a responsabilidade de que maneira, Ten que apretar un poquinho máis Corbacho nesa Sí, defensa. sí, claro. Balón para Corbacho. Corbacho, Diguar. O corte de Andrés perseguido por Marceliño. Ofrece o bloqueo Maisley. A tripla de Andrés. Esa non entra, ese rebote. O salto de Hamel. Balón para Sada. Vaya salto de Sada, no rebote. 2-20. 2 arriba o Barça. Hai que defender agora esta posesión como sexa. Sí, defensa importante. Marceliño. Falta de Andrés Rodríguez. Sí. É que estaban todos moi abertos, entón aí se hai cambio nese bloqueo, quedaría emparellado Andrés con Tomis, era unha situación moi difícil. Vamos a ver, por Ahí eso está. intenta non cambiar. E engancha. Anota o primeiro Marceliño. Bueno, o Barcelona non sei se vai gañar ou non, de logo se gaña vai ser un triunfo sudado, Sí. E a ver que custe ten de cara ao martes. E o Sí. partido de Euroliga. Sí, sí. Segundo tiro libre de Marceliño. Anota os 2 Marceliño Huertas. Fai falta que aparezan agora, se necesitan puntos os aleiros. Vamos de Iguar, que aparece moi poquinho nos últimos minutos. Sí, bueno, boa defensa tamén do Barcelona, pero sí que se necesitan puntos os aleiros. Andrés Agora, Rodríguez. bloqueo para Corbacho, cambian. Ven polo outro lado Diguar. Aí está Diguar, Andrés. Andrés que penetra, Andrés, pode haber falta de Marceliño, a pelota que non entra, Andrés tira, acaba tirando contra Wallace e aí non sabe. Sí, o colexiado de fondo eu creo que non sabe. Pareceme ben, sí, porque por un lado calqueira dos dous pudo botar o balón fora, me parece unha decisión xusta. Moi ben a Collera o defensa. balón xa caendo, Andrés Rodríguez tirou a dar a Wallace e aí é moi difícil.
Ahí está, puede haber falta anterior de Marcelinho co corpo. Estorbanse entre Wallace e Tomic. Bueno, tal vez máis Andrés, sí. Igual favoreceu esa indicación a Blues. E logo a alternancia favorece a Blues. Move Andrés. Balón de Andrés para Hamel. Hamel, la tripla de Hamel. Sí. ¡Tripla! Sí, Hamel. 77-78. É que era a xugada que se necesitaba neste momento, unha tripla. 13 puntos para Hamel. 3 triplas de 4 intentos. ¡Vamos, sobra! Ahí está Víctor Sada. Balón para Marcelinho. 1:43. Hay que defender. Atención ao corte por detrás de Sada. Marcelinho, comeu o balón Marcelinho. É que Sada cortou e Marcelinho. Non o viu, estaba só Víctor Sada, non o viu Marcelinho. Chegou de memoria. Sí. Una faciana de desesperación de Xavi Pascual. 77-78. Outra vez bloqueos para Aleiros. Agora ahí está Hamel tratando de enganchar no bloqueo a Abrines. defendeu ben Abrines a saída. Andrés para Maisley. Maisley de nuevo para Andrés. Ahí está ese 2 para 2. Penetra Andrés con la izquierda fácil. Canastra fácil. Estaban todos pendientes do pase para Maisley. Exacto. Anotó Andrés. Quedou pasillo para Andrés. Bueno, defensa é outra vez importante. Y ahí está, se va por arriba Blues Monbus de nuevo. A un 10. Marcelinho, canastra. Asistencia Marcelinho, canastra Tomic. Jugada moi parecida a anterior, Demasiado fácil. Bloqueo directo a continuación do base con 5. 79-80. Diguar, Maisley. Pase o que pase, é para estar orgullosos deste equipo. Partidazo. Estamos falando de 2,5 millones de orzamento. Partidazo. Fronte ao campeón, dos presupostos máis baixos. Hamel, o lanzamento de Robbie. Esa non entra, forzada, desequilibrada, salta Maisley e hai falta. Bueno, Sada está na pista. Será a quinta de Diguar. Tal vez non sexa un xogador ofensivamente tremendo, ¿no? Pero é que fai un traballo enorme en defensa. Colleu 2 rebotes por enriba do aro. É un xogador importantísimo para este Barcelona. Vai se ir ao banco. Eliminado Ben Diguar. Aí o colle por encima de Maisley, Vai entrar Pumprala para xogar estes últimos segundos. Blues Monbus con Andrés, Pumprala, Corbacho, Maisley e Hamel. O Barça con 2 bases. Sí, señor, con Marcelinho e con Víctor Sada, con Abrines, con Tomic e con Ingels. No, agora é que cambiaron. Agora cambiaron a Marcelinho para defender, Está Ingels agora. Sí, para defender. Vai estar emparellado con Corbacho, parece. Sí, señor. O Abrines con... Segundo tiro libre para Víctor Sada. Se anota, estará a tiro dunha tripla. Claro, é que agora van a tratar de impedir triplas o Barcelona. Tempo morto solicitado por Moncho Fernández, 47 segundos. 79-82. Está o partido aí a tiro de 3. 10-13 na prórroga para o Barcelona. Believe, we can, come on. Hai que creer, se escoitan vostedes, hai que creer, podemos. Hey, 3 points is nothing. We can keep playing. No, we don't need to rush anything, all right? Exactamente, unha tripla e logo hai que seguir. Sí, queda moito, Alberto no, Andrés. Robbie, you are here. Sacan en campo de ataque. Alberto. I say Alberto. Vale, no, Alberto here. You screen Salah and go. Okay. Rob, Pavel. What we look for is Andrew, pass to Salah. Okay? You screen your guy. Looking for Rob here the 3. And Salah, after the handoff, you screen Alberto. You got it. Bueno, buscarán unha saída aí con Andrés, un bloqueo de Salah. Sí, pero que buscan preferentemente do un outro lado bloqueo tamén final. un bloqueo cego para unha saída dun aleiro. E un bloqueo Aquí, final o de para Hamel. Alberto Corbacho para salir a tirar. Va a haber por un lado un bloqueo de Salah para Corbacho e por outro lado un bloqueo entre Hamel e Pumprala, seguramente para a saída de Hamel. Eso que parecía deseñar a tabla de Moncho, non? Sí, o que unha xugada, digamos, de atención, despistar a atención por un lado, buscando o bloqueo final para Corbacho polo outro. Vamos ver se sae, necesita 3 puntos Blues Monbus e logo hai defender a seguinte posesión do Barça. Aí está o balón para Salah. Salah buscará a Andrés. E atención a Salah que vai bloquear aí a Corbacho. Buscan Corbacho, balón para Corbacho. Está muy pegado a él Ingels. Trata de entrar Corbacho, lanzamento de Corbacho. Toca Salah, non entra. Hai que facer unha falta rápida. Balón para Wallace. Ollo que recupera. Balón para Corbacho, a tripla de Corbacho. A pelota que non entra. Pedían falta a Corbacho e agora ese hai falta. Desespérase Corbacho que pide falta de Wallace. Bueno, sí, puido ser, De todas maneiras, tampouco
A defensa anterior foi moi boa, moi boa defensa de Ingles, non permitindo a tripla de Corbacho. Aí está a falta de Púmprala, eu creo. Pero outra vez, Sada, sí. outra vez o rebote Sada. Tiros libres para Víctor Sada. Un amago aí esa última xogada con esas opcións para Blues Saints Monbus. Sí, recuperar o balón despois do... As dúas para Corbacho, anota o primeiro Sada, poñéndose ao partido en 4. Sí, agora fai falta unha canasta rápida, da igual de 2 ou de 3, e unha boa defensa recuperar o balón. Segundo tiro libre para Víctor Sada. 10 puntos para Sada, falla o segundo Sada, rebote para Hamel. Vamos, un ataque rápido, aí está Andrés organizando, pide bloqueo de Salah. Ahí está Andrés que penetra, Andrés o lanzamento, deixa balón arriba, bueno, que canastón increíble de Andrés Rodríguez. Pero era o que se necesitaba, unha canasta rápida. Agora 81-83. Agora tempo morto de Xavi Pascual, 81-83. Quedou unha dúbida aí, se sacaba ese balón buscando a Salah ou buscaba o aro, pero mira, entrou, diremos que foi moi bonita. Pois sí. E agora seguramente esta defensa que saca o Barcelona en campo de ataque. Vale, nos van a hacer falta inmediatamente. Bueno, primeiro intentarán roubar, penso, o balón. Cambiando nos bloqueos para que non reciban. Vale, ellos nos van a esperar por aquí, Saca Víctor. Marce juega aquí, Marce. Marcelino. Joe, Marce, Joe, CJ y Ante. Vale, jugamos de la siguiente manera. Hacemos como si fuera casi un lie, es decir, vienes por arriba, Joe, vienes por arriba y Marce por aquí. Y Ante que te abres para recibir, ¿de acuerdo? Sí, o caso é que non, bueno, o Blues Saints ten que conseguir que non reciba, que non poña o balón. Quero Barcelona e poñer o balón en xogo, recibir. Sí, porque a partir de aí saben que vai haber falta. Claro. Entón a defensa de Blues Saints probablemente cambiando en todos os bloqueos e o defensor de Víctor Sada negando o primeiro pase de espaldas ao balón. Estamos vendo de novo a acción que pedía Corbacho. Non faltou moito para que entrara, Sí, pero estaba protestando a acción de Wallace. Pode ser tamén falta, Aí está Alberto Corbacho. Aí está Rafa Luz. 6 de 11 na tripla. Vamos ver. Aí está, balón de Sada. Aí falta de Corbacho. Exacto. Sí. Se huye fácil o Barça con ese movimento de Ingles. A falta de Corbacho e a segunda. Tiros libres para Joe Ingles. Aí rapidamente cando revisamos estadísticas para ver a fiabilidade de Ingles. Si ou non bo cliente, 71% de efectividade esta campaña desta liña de persoal Ingles. Baixo banco Marceliño. 81-83. Si anota 1-2-2, vamos a ver. Falla o primeiro. 17-7. Se falla o segundo, pois mira, mellor. Si falla o segundo, Barcelona non pode facer faltas. Vai a tratar de defender. Segundo tiro libre para Joe Ingles. A ver se decide onde se pon Rafa Luz. Pero si anota, probablemente que irán facer unha falta para levar ao tiro libre ao Blues Saints Monbus. Claro. Segundo tiro libre para Ingles. Aí está Ingles, anota. Anotou Joe Ingles. 81-84. Vai haber cambio, vai ser Rafa Luz. Sí, porque non ten tempos mortos Moncho. Claro, marca a xogada, observen arriba a Moncho marcando a xogada. Tiraba mango peito. Que en canto pase en media pista, seguramente Barcelona fará falta, sí. Pode ser, bueno, aí está Andrés. Vamos a verlo porque poden elixir tamén defender, Aí está Andrés, balón de Andrés, o bloqueo de Maisley, arranca Maisley, Andrés. De feito, elixen defender. Ollo que quedan 8 segundos, Andrés para Maisley, aí está Maisley, o lanzamento de Dous non vale, o lanzamento de Maisley, o salto, tocou a pelota, Barcelona tomou a decisión acertada, defender e non permitir triplas. E o erro de Maisley tirar un tiro de 2, que non valía para nada. Sacará de fondo Barcelona Rigal. Aí faltaron ideas na ofensiva de Blues Saints Monbus. Marca a xogada Víctor Sada. Balón para Marceliño. Marceliño. Falta de Púmprala. Sí, pues, tiros libres para Marceliño Huertas. O Blues Saints Monbus pelexou hasta o final. Sí, desde logo, vaya partido. Que intensidade, que magua. Pero Barcelona tamén tivo resposta de campeón. Aguantou moi ben en defensa. Moito oficio, Moito oficio. E xogadores como Abrines, que en teoría non apareceu un momento importantísimo, pero, bueno, costoulle moitísimo a Barcelona gañaros. Segundo tiro libre para Marceliño. Anota Marceliño. 81-86, un segundo. Isto vai acabar, non vai poder ser a faciana de Moncho que o di todo. E bueno, para estar orgullosos, acaba o partido no SAR con ese lanzamento de Corbacho. 81-86 na prórroga. No SAR, o final, gañou o campeón.